Boas tardes, señoras e señores concelleiros, funcionarios, público que nos acompaña. Imos dar comezo a sesión ordinaria do Pleno da Corporación correspondente ao mes de maio do presente ano 2025, comenzando, como sempre, polo primeiro punto do día, que é a aprobación se procede da acta de sesión, neste caso do 30 de abril de 2025. Alguna cuestión á acta? Non hai nada. Sometemos outros a votación. Votos a favor? Apróbase por unanimidade. Pasamos ao punto número 2, que é unha proposta de gasto de expediente de reconhecimento extrajudicial de créditos 3714/2025. Dictamen da comisión, por favor. O ditame é favorable á proposta con 6 votos a favor dos concelleiros e concelleiras do Grupo Municipal Socialista e 4 abstencións dos concelleiros do Grupo Municipal Popular, do concelleiro do Grupo Municipal do BNG e do concelleiro do Grupo Municipal Experto Monforte Grupo Mixto que se somete a decisión plenaria. Moitas gracias, señor secretario. Ben, antes de pasar ao debate deste punto, de disculpar a ausencia de unha concelleira do Partido Popular, de doña María Luisa, e tamén da teniente alcalde Gloria Prada, neste caso por un motivo de saúde. Creo que os señores por outros motivos persoais non van a poder estar ninguna das dúas hoxe acompañándonos neste pleno. Ben, en relación con o punto número 2, non sei se hai alguna intervención, xa se foi explicado a que se debía este punto na comisión. Non hai nada, solo... Sí, usted... que non, solo doña Cati. Moitas gracias, señor alcalde. Boa tarde a todos os presentes. Quería aproveitar este punto porque é o primeiro dos puntos que trae o equipo de goberno como proposta de acordo para comentar pois o seguinte, non? Que nos vamos a proceder á abstención neste en concreto porque consideramos que é unha cuestión de súa propia do goberno, de que sucede moitas veces que se teñen que dar este tipo de pago de facturas. Aproveitar, xa que tamén temos esta semana a comisión da Conta Xeral do Concello, aproveitar pois despois tamén de ler o informe da intervención a importancia non de licitar e de sacar a concurso os diferentes contratos que existen no Concello, non que todavía hai unha anomalía importante nese senso, xa que estamos neste punto, mencionalo, e tamén mencionar que nos abstendremos nos seguintes puntos, aunque tamén entraremos no debate para falar de outras mencións relacionadas con isto, porque en algunhas situacións, en algúns puntos, a información que se nos presenta é importante, é moi técnica, non temos os medios necesarios como para detectar algúns erros que se veñen detectando moitas veces cando se presentan puntos desde o equipo de goberno. Por ese motivo, pois preferimos, por precaución, abstenernos. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias, doña Cati. Pois lamento que vostede diga o que dice porque non hai habitualmente recoñecemento de facturas. Eso non é verdad. Non sei onde saca vostede eso. E isto xa se explicou, vostede non estaba, pero xa se explicou na comisión informativa de que son facturas que entraron o 31 de diciembre, que, por tanto, non se pode proceder ao pago. Incluso alguna tiña que facturarse en xaneiro porque obedecía a un servicio do mes de decembro e o 31 de decembro non está acabado o mes. Por tanto, facturou antes de tempo. Así que non é verdad iso que vostede está dicindo. E segundo, decir que vostede non ten medios para entender os puntos, oiga, iso é a súa incapacidade. Porque os puntos van claritos con toda a información, con os informes pertinentes, etc. etc. E se non, para iso recibe usted unhos diñeiro, unhos fondos como grupo municipal deste Concello para justamente estas cousas. Terá que consultar a un técnico que sepa, se vostede non sabe. Para iso se lle dan, para que están logo eses fondos. Pois para iso. O sea que non me lle con esas historias porque non é verdad nada do que dixo. Así que, bueno, habitualmente ustedes xa sabemos como exagera, como tergiversa as cousas. Xa o sabemos moi ben. E dice cousas que non son. Expliquei esta mañá na radio en algúns casos que dice que hai convenios cando non hai convenios, que hai non sei que cando non. En fin, todas esas cousas que vostede sabe que eu teño razón porque é así. Por tanto, non é verdad que isto suceda. Dígame vostedes cantos recoñecementos de facturas hai ao largo do ano. Dígame, porque non é verdad. Isto ocurre en situacións como esta. E nada máis.
ou se hai que facer unha cousa que non está prevista no presuposto porque é algo sobrevenido ao largo do ano, pero iso é así en todas as administracións. Tamén na Xunta na Costa de Apoia, tamén. Así que non lle podo dar por bo iso que vostede dice porque sencillamente non é certo. O segundo turno quere? Ten a palabra, sí. Señor alcalde, que igual non me expresei correctamente. En canto ao recoñecemento extrajudicial de crédito non dixe que fora frecuente, dixen que entendíamos que pasase nas administracións, pero que o motivo das abstencións non era por eso, sino porque moitas veces, en algúns puntos, que son especialmente técnicos porque teñen que ver con cuestións de urbanismo ou incluso, por exemplo, no punto 2, onde vostedes teñen que notificarlle a propietarios ou no punto 3, moitas veces vostedes tamén cometen erros. De feito, no pleno do ano pasado aprobamos unha corrección de erros. Neste pleno ven outra vez o expediente da zona D porque tamén houve un error que non se había contemplado a organización da dotación de servicios, por exemplo. Entonces, nós preferimos absternos porque vemos que vostedes, a pesar de que teñen máis recursos que a nós, cometen erros, que como ben vostede dixo no último pleno, é normal porque son humanos, preferimos absternos. Esa é a explicación. Non hai maior exageración. Gracias. Pois moitas gracias, señora Cati. De todas maneiras, supoño que iso o dirán en cada punto o portavoz que lle toque, que hai dous portavoces esta vez no pleno, do Grupo Popular, pola información que vostede me acaba de decir. De todas maneiras, agradezco que adiante a posición do seu grupo. Bueno, pois sometemos en toda esa votación a proposta de gasto dese expediente de recoñecemento extrajudicial de créditos. Votos a favor? 9 votos a favor. Votos en contra? Non hai abstencións? 6 abstencións. Queda aprobado, por tanto. Pasamos ao punto número 3, que son actuacións urbanísticas, concretamente a aprobación definitiva do estudio de detalle na vía transversal da Rúa Chantada, conhecida como Roberto Martínez Andrade. Ditame da comisión, por favor. O ditame é favorable á proposta, con 6 votos a favor dos concelleiros e concelleiras do Grupo Municipal Socialista e 4 abstencións dos concelleiros do Grupo Municipal Popular, do concelleiro do Grupo Municipal do BNG e do concelleiro do Grupo Municipal Experto Homoforte e Grupo Mixto que se somete a decisión plenaria. Moi ben, por moitas gracias, señor secretario. Brevemente, para comentar que este estudo de detalle foi necesario facelo para poder levar a cabo o compromiso que tínhamos adquirido cos veciños de abrir un novo tapón. Había unha calle que se destaponou, como era Rocodina, e agora ímoslo facer con Martínez Andrade, unha calle sin saída, pero que tal como están nas normas subsidiarias de planeamento non se podía levar a cabo por unha cuestión moi sencilla, porque ou alguén deu licencias equivocadamente no seu día ou alguén fixo obras fora de licencia. Por lo tanto, non se corresponden a edificación que hai agora dos dous edificios da marxe izquierda da calle, dos dous últimos, non se corresponden ca alineación das normas subsidiarias e para evitar ter que actuar sobre eses edificios, pois fai falta facer un estudio de detalle para corrixir esas alineacións neses dous edificios. Por demais, exactamente o mesmo que estaba xa no planeamento. Ese é o motivo polo que se trae e con unha pequena modificación pois evitamos prejuicios a quen ten ahora mesmo feitas esas dúas edificacións en esa rúa. E iso é o motivo de traer este estudio de detalle a aprobación definitiva. Intervencións? Sí, boas tardes a todos. Nos, básicamente, para decir que nos vamos a abster, porque, bueno, entendemos que isto estará correcto, porque temos que entender que todos os proxectos que nos presentan pois están correctos, e se houver algún erro, pois xa seguirá máis adiante, xa se para analizar. Moi ben, pois moitas gracias. Renuncio ao turno do Emilio. Pois ben, polo Grupo Popular, creo que don José Luis, ten a palabra. Sí. Hola, moitas gracias. Boas tardes a todos os presentes. Bueno, vamos a dar as gracias por atender unha petición que xa trouxemos esta salón de plenos, que nun ou dúas macións xunto cos veciños desa calle. E tamén lle fixemos daquelas, porque tamén lle fixemos unha suxerencia que era dalle salida tamén á calle Beiguiña,
que, bueno, que sepa o povo de Monforte que se nos deran a oportunidade de gobernar, pois se iba a dar salida desde a zona de Martínez Andrade a Ruebeguiña, dándolle valor ás fincas e aos solares que hai na actualidade nesa zona. Bueno, nesta moción, como comentou a miña compañera, pois, debido aos continuos erros que se están producindo na redacción dos proxectos e nas comunicacións, pois vámonos a abster. Gracias. Muchas gracias. Ben, pois nada, agradecer a experta a súa abstención, reconocendo que a estudio de detalle está ben, e don José Luís, o que vostede acaba de decir, sencillamente non é posible. Vostedes poden gobernar o que queiran. O que vostede acaba de decir, sin modificar a norma social de planeamento, non é posible. Porque non está dibuixado no planeamento e a salida da travesía Ruebeguiña hacia a ronda urbana. Non está. Por tanto, non diga usted esas cousas, porque sencillamente é imposible. E da cuestión que quixera facer, habría que modificar as normas subsidiarias, os leva 2, 3 anos, o tempo que leve, exposición pública, etc., como se fora un pequeno plan urbanístico. Así que non prometa cousas que non pode facer. Colla usted o planeamento e mire que é o que está dibuixado e que é o que non está dibuixado. Por lo tanto, non veña usted dicindo esas cousas. Don Germán, segundo turno, quere? Sí, sí, moi brevemente. Isto ven a darnos a razón experta Monforte de todos os grupos que queremos un pexón. Certo é que Monforte necesita un pexón por estas cousas, por a zona C, por a zona D, e por todas, e por todo, porque calquer cidade pois tiña que ter un punto donde mirarse e ver que a donde hai que ir é un pexón, porque pode ser que non lle interese por algunha cousa en especial, pero normalmente os alcaldes o que pretenden é presentar os pexóns e intentar aprobalos, ou polo menos loitar por eles. Vostede leva 10 anos, dentro de 2 fará 12, seguramente que no seu próximo programa, porque estou seguro que vostede se vai presentar, pois porá o que pon sempre co do pexón, que é iso de ya lo iremos viendo. Entonces, reitero, experta Monforte sigue pensando que sería necesario o pexón, porque co pexón, o millor, isto que dicen dentro do PP, pois sí que se podería facer mesmo. Gracias, don José Luis. Renuncio turno. Pois moitas gracias. Don Germán, por iso cando se publican as leyes dice al que viere e entendiere. Al que viere e entendiere. Usted dá por feito de que porque se faga un plan general xa se va a facer as calles que vostede diga. O que acaba de decir don José Luis. Claro, entonces non veña dicindo usted eso. E logo, mire como se puido facer a zona C e se vai facer a zona D. Si, non, señale. Volva usted ao estado inaugural, ao estado inicial. Volva usted. Sí, o Tribunal Superior. Sí. Ves, ler e entender. Al que viere e entendiere. Así que fíjese como non fai falta plan xeral. Se dá cuenta? E logo, dice vostede, os alcaldes presentaron os fixóns. Pois ojalá o tuveran feito. Que antes do plan hidrológico era moi fácil e que pasou? Que pasou antes do plan hidrolóxico? Amigo, verdad? Eso non lle gusta. Pois, non se preocupe que cando toque, xa se fará o plan especial. E mentre non toque, hai moitas cousas nas que traballar, estamos traballando, e desde logo xa lle digo, Monforte levaba moitas décadas que non estaba tan ben. Empresarialmente, económicamente, socialmente, en población tamén. Sabe que levamos 4 anos crecendo en población? Que estamos por encima dos 19.000 habitantes. Sabe eso? Pois mire, por fai 4 anos estábamos en 18 xustos. Así que fíxese vostede. E se seguimos así, no próximo mandato, chegaremos aos 20.000 outra vez. Para iso estamos traballando. E na que usted non lle guste, que lle vamos a facer? O noso que nos interesa é Monforte. Moi ben, pois nada, sometemos a votación o punto número 3, aprobación definitiva do estudio de detalle da Rúa Roberto Martínez Andrade. Votos a favor? 9 votos a favor. Votos en contra? Non hai. Abstencións? 6 abstencións. Queda, por tanto, aprobado definitivamente o estudio de detalle. Pasamos ao punto número 4. Tamén son actuacións urbanísticas, que é a aprobación definitiva do proxecto de urbanización de dotación de servicios da zona D e conexión con rede do sistema xeral da Rúa Cardenal Rodrigo de Castro. Dictamen da Comisión, por favor.
O ditame é favorable á proposta con 6 votos a favor dos concelleiros e concelleiras do Grupo Municipal Socialista e 4 abstencións dos concelleiros do Grupo Municipal Popular, do concelleiro do Grupo Municipal do BNG e do concelleiro do Grupo Municipal Experta Monforte e Grupo Mixto e que se somete a decisión plenaria. Pues moitas gracias. Ben, como ben dicía antes doña Cati, aquí se detectou por parte do redactor do proxecto non un erro, senón que faltaba unha parte a ese proxecto. E, por tanto, pues, se paralizou a licitación que estaba en marcha, se atendeu esa alegación, digamos, e se modificou o proxecto. Aprobouse inicialmente, estuvo en exposición pública, non houve alegacións e hai que aprobalo definitivamente para poder licitar nos próximos días, sin necesidade de pexón. Vamos a licitar nos próximos días. Así que ese é un pouco o motivo de traer este punto aquí. E non sei se hai intervencións. Don Germán? Sí, sin necesidade de pexón, porque non o hai. Se houbera, seguramente que esta zona C e a zona D, todo eso, pois sí que se tería traballado en ela, e tería outras normas que non ten agora, e non teríamos que ir ás normas de fai 20 anos para o que vira a entender. Entonces, por certo, que eu tampouco estaba dicindo que se teña que facer as calles que eu queira, ni moito menos, porque vostede é un terxiversador. Entonces, eu o único que digo é que con un pexón se analizarían que rúas serían necesarias, se debatiría, se estudiaría, se presentaría un plan, se sacaría o plan, se licitaría, etc. Entonces, non ten razón co que dice. Isto tamén ven un pouco a colación co mesmo que dice vostede. Primeiro, se fixo un proxecto que trouxeron ao Concello, o Concello non detectou absolutamente nada, trouxo ao Pleno, deronnos a nós, viña todo equivocado, e todas esas cousas que dice vostede, e despois resultou ser que se deron conta desde Monsa, quero pensar que son os que fixeron este proxecto, que non se deron conta de canalizar as pluviales ou o que sexa. E agora o que vamos a facer é aprobar un plan de urbanización con dotación de servicios da zona D e conexión con redes del sistema general de la rúa Cardenal Rodrigo de Castro, Monforte de Ramos. Bueno, pois efectivamente, aquí tamén teremos que ver que dentro o Concello pois tamén se cometen erros, porque a nós preséntanos unha documentación que, por suposto, non somos técnicos e non caeríamos na vida en esas cousas, porque ademais non é o noso tema, pero vostedes, que teñen moitísimos máis medios, pois ven que hai, a veces, se cometen erros como este, que é un erro bastante fraglante, estarán con nós. E despois sí que me gustaría, ao fío do que decíamos do Tribunal do Supremo, onde este ahora mismo parado ese tema da zona C, o que sí que queríamos saber é se nesta zona D pode ser que os propietarios tamén nos metan no xulgado, porque agora resulta que estamos no xulgado por un montón de cousas. E despois, efectivamente, hai algunhas cousas que nos salen favorables, nas que nós estamos contentísimos, porque vostede dice moitas veces que se a Experta Monforte lle parece mal que crezca a población. Non, nós presentámonos para traballar por e para Monforte, pásanos como a vostede. O que pasa é que nós decimos que hai 18.430 monfortinos porque é o que pon o INI, a men de que vostede sepa, por o motivo que sexa, que a día de hoxe somos 19.000. Pois a min pareceme ben, estou contentísimo, e o mesmo que me daba moitísima pena pasar de 20.000 a 19.000 e despois a 18.000, pois o Experta Monforte está encantado, o sea, calquer monfortino está encantado que cantas máis persoas sexamos, por moito millón. Entonces, siga dicindo o que queira, pero que sepa que Experta Monforte se alegra de todas esas cousas. E tamén nos dá moita lástima que vostede non nos aclare como está o da zona C, que parece ser que para o Concello de Monforte non é nada positivo, porque perdemos ese xuicio, eu non sei onde está, e vamos a ver agora na zona D, cando se faga, que non me cabe a menor duda que se fará, pois o propietario que máis parcela ten, pois se ten a posibilidade ou non de facer o mismo que fixeron os de enfrente. Se ten a ben, xa que non o publican no Facebook, gustaría moito máis poñer as festas o señor alcalde regala e o señor alcalde dá isto e o outro, que xa temos falado 20.000 veces, pois de vez en cando tamén o que podía facer é cando o Concello de Monforte lle sale negativa algún xuicio que temos, como pode ser o da gasolinera, ou como pode ser o da zona C, ou como pode ser o da zona D, ou como pode ser o do Juan do Chiva, ou como pode ser o que sexa, o que salga, porque, por desgracia, estamos nun momento que casi todo o que facemos acaba nos xulgados.
E iso estarán con nós que é así, ou moitas das cousas que se presentan aquí acaban nos xulgados. Entonces, bueno, pois se ten a ben explicarnos un pouco se esta zona D lle dá a sensación a vostede que tamén nos va meter no xulgado. Mas nada, gracias. Moitas gracias. Señor Luaces. Sí, hola, moi boas noites. Bueno, nos consideramos, como xa falamos no pleno que se debateu anteriormente, que este proxecto pois, é innecesario e pode ser incluso contraproducente, non? Decímolo porque, bueno, creemos que actualmente existe unha saturación de solo e vivenda en mal estado. Se creemos que Monforte conta xa con moito solo urbanizable, con numerosas vivendas baleiras ou ruinosas, como tamén trae aquí o Partido Popular despois unha moción. Creemos que a prioridade debería ser a rehabilitación, non a expansión urbanística. A parte, creemos que existe unha falta de utilidade urbanística. Creemos que a nova rúa, pois xa a nova rúa proxectada pois, sería pois, o mesmo que intentaron facer coa rúa Martínez Andrade e coa Roscodina anteriormente, non? Unha rúa sen saída, que remataría no río e que non melloraría a circulación nin tería unha función clara. De feito, creemos que podería incluso ser perjudicial por aumentar o tráfico no centro, que xa está de por sí saturado. Aparte, creemos que é un proxecto que está obsoleto. Proxectouse nunha época de burbulla inmobiliaria e que non responde ás necesidades actuais. E que o feito de que fose diseñado hai xa décadas por hoxe non responde, non xustifica a súa execución. A parte diso, como falaba o compañeiro de Experta, creemos que os propietarios hai unha falta de consenso veciñal e que os propietarios da maioría dos terreos están en contra do proxecto. Nada máis, simplemente que vamos a votar en contra. Moitas gracias, doña Cati. Xa está. Moitas gracias. Ben, un pouco na liña do compañeiro de Experta por a preocupación que temos este grupo municipal por esas sentencias que de feito lle pedimos a copia das mesmas pola zona C, que se estiman as pretensións dos demandantes, que escoitamos precisamente neste último pleno polas palabras feitas por vostede, que dixo que era por unha licencia non pedida fai 25 anos, por exemplo, culpou a un goberno de un permiso sin pedir de fai 25 anos, culpou, de feito, o goberno, polo tanto, de fai 25 anos que fixo o proxecto. Non nos pareceu correcto facer esa excusa, porque vostede, como alcalde, cando executa un proxecto, tense que preocupar tamén de que todo este en correcto estado, non considerar que xa está ben feito porque sí, senón repasalo e ver que está ben feito. Polo tanto, corrobora a nosa versión de que é mellor absterse, porque moitas veces non se corroboran correctamente as cousas. Esperemos que con esta zona C, con esta zona D, non pase o mismo que a zona C. Por outro lado, bueno, tamén consideramos que igual, así como a zona C, si queremos que deu unha boa, que foi unha boa imaxe a cidade, abrir a rúa Roscodina foi algo moi positivo. Esta zona temos tamén as nosas dúbidas de que sexa urxente facer esta obra, pero, bueno, nos vamos a absternos porque ao final, se se mellora a fisonomía da cidade ou se esa estrada que dicen sin saída, pero pode ter unha función igual que aún non se nos ha desvelado relevante, pois vamos a proceder á abstención. Nada máis, moitas gracias. Pois moitas gracias, doña Cati. Bueno, don Germán, a verdade que fala vostede casi todo menos do punto que tiña que falar. Claro, entonces, en fin, home, está ben que ocupo tempo, ten usted dereito a él, pero o normal é manter a coherencia da intervención co asunto que estamos debatindo, que estamos tratando, non? Iso non impide facer alguna referencia a outras cousas, pero, lóxicamente, hai unha cousa que se chama a cuestión, e aquí a cuestión brillou pola súa ausencia. Pero, quero dicirlle que o proxecto non tiña un erro. Non o tiña, non? E, ademais, usted tuvo a mesma información que tuve eu sempre. Iso quer dicir que non mira os proxectos. Ven aquí e non mira nada. Claro, o que había é que había que completalo. Había que completalo nunha parte que non entra no reparto xusto no lateral pegado ao edificio Banco Bilbao. Que iso ten que financiarlo o Concello e, por tanto, por unidade de obra,
se incluiu ese trozo que faltaba no conxunto. E iso financiará o Concello, non entra no reparto da área a desarrollar. Eso por un lado. Por outro lado, faltaba o problema desa sentencia é algo que ven do ano 2000. Porque no expediente, que se miramos o expediente completo por arriba e por abaixo, e non se pediu informe á Confederación Hidrográfica, nese día, si existe o da Consellería da COTOP, si existe, firmado polo Conselleiro da época, pero non hai o da Confederación da época. E ese é o único problema. E sabe cal é o problema? Que a sentencia o que dice, oiga, ustedes incluíron, ustedes non, bueno, naquele momento incluíron a tira de 5 metros pegado ao río, que teria que autorizarlo a Confederación para poderla incluir, e ustedes non lle solicitaron a Confederación esa autorización. Bueno, pois esa autorización hai que pedirlle agora. Fíxese vostede. Que penoso é iso. Pois nada, se pedirá a Confederación ese permiso e ya está. Non implica para nada a execución da obra. Para nada. O único que para o conxunto do terreno, para poder incluir os 5 metros ligados á beira do río, hai que pedir permiso á Confederación e autorizalo á Confederación. Eso por outro lado. E, como digo, xa lle pedimos ese permiso, está en trámite, o sea que non hai maior problema. E mire, don Germán, para facer obras fan falta dúas cousas. Fan falta ter atrevemento, cousa que outros non tuveron, nin co planxe, nin co pexón, nin co outras cousas, poder na ter non tuveron, e fai falta tamén poñerlle fondos, gestionar fondos para poderlas facer. E iso a vostede o que non lle gusta. Sí, non lle gusta, porque se queixa de todo. E aquí estamos facendo son obras que non se fixeron hasta ahora, en décadas, e temos a financiación para elas. Por tanto, temos as dúas cousas. Atrevémonos a dar o paso, aínda que haya algunha protesta, que das súas, que vostede sabe de algunhas protestas orquestadas, desa sabe, e de outras, que xa virá, que se vai facer a obra igual, o sea, alguna cadenilla cae por aí, non se preocupe usted, que tuveron que fazer xente de Vigo en autobuses para poder facer esa cadenilla. Pero esas cousas, non se preocupe, que se farán. E logo dice o señor Loazes que é un proxecto antigo. Está equivocado. Pode estar, ser antigo o plan de urbanización, o proxecto sectorial, que se aprobou no ano 2000, pero o proxecto é actual. O proxecto é de agora. O proxecto constructivo é de agora. De proxecto antigo non ten nada. O único que dice, cando no ano 2000 o goberno de entonces aprobou a zona C e a zona D, é que podíanse desarrollar urbanísticamente. Pero o proxecto da zona C e da zona D son proxectos de agora, que se diseñan, por tanto, non é antigo. Non podemos decir eso, son de agora. E logo, o problema, lle gusta ou non lle gusta, doña Cati, o problema é do ano 2000, de canto se fixo eso, porque non se pediu un permiso á Confederación, e agora que podíamos a ejecutar algo que estaba autorizado, que estaba publicado no Diario Oficial de Galicia, porque isto publicouse no Diario Oficial de Galicia, e, bueno, pois hai un xuez que se dá conta de que nadie se había perdido, non se había pedido ese permiso á Confederación Hidrográfica, e que, por tanto, esa tira de 5 metros ao largo do río non se podía incluir no resto dos terrenos. Bueno, pois temos que corrixir esa e facelo agora, sin problema ningún. É dicir, que non pasa o mismo coa zona D? Pois non pode pasar o mismo. Sabe por qué? Porque xa hai, entre os límites da zona D e o río, xa hai un paseo e unha marxe hasta o río que ten máis de 5 metros. Por tanto, xa non hai que invadir esa zona das tiras dos 5 metros. Por tanto, non pode pasar o mesmo. E aparte de que parece que cada ciudadano que... Oye, o ciudadano pode ir á xusticia cando queiran. Oye, con total libertad. Depois xa non sei que dice xusticia. Desde logo, ao Concello de Monforte valle moi ben, porque fíxese, a única que hai en contra é esta, e que se corrige simplemente con mandarlle ao planeamento a Confederación pedir permiso para que se poda incluir esa tira de 5 metros. Fíxese que problemón. O único problemón é que temos que tardar un pouco máis en inscribir as parcelas no registro da propiedade e, pois, se as queren vender ou urbanizar, os propietarios teñen que tardar un pouquinho máis. Iso é todo o problema que ten
isto da zona C. Así que non se preocupen vostedes por eso, que está todo previsto e se fará eso como é debido. Segundo turno, don Germán. Sí, zona D. Temos un problema porque houve que traer a volver ao pleno. Entonces, vostede pode decir o que queira, pode intentar meternos os dedos nos ollos, pero tuvemos un problema porque, que sepan todos os monfortinos que nos están vendo, que isto xa veu outro día e detectouse un problema, por certo. Pois non lle vou a permitir que vostede diga que eu non detectei un problema porque non mirei a documentación. Porque iso impútese para vostede que cobra. Entende? Entón, vostede ou os que cobran aquí. Porque só faltaba que tuvera que ser experta Monforte que detectara o problema. Que, por certo, como non son nin arquitecto, nin aparellador, nin ingeniero industrial, nin nada deso, efectivamente, isto, podes imaginar, que xa o digo moitas veces, por suposto que non fago todo, isto miro outro. Pero é que esa persona que o mirou tampouco detectou. Inda que é arquitecto, pero é que é igual, pero eso non lle dá pé a vostede a decir que eu veño aquí sin mirar a documentación, porque non é verdade. E para facer obras hai que ter 4 cousas, señor Tomé. Mando en praza, que o ten, atrevemento, que o ten, xestionar fondos, que o fai, Planas, Pardo de Vera, Santos Cerdán, todos esos que veñen aquí, que veñeron aquí, e máis que coñecerá, e moitas son as gestións que se fan co Concello Superior de Deportes, etc., etc., e vostede trae moitas cousas, e iso é moi bon para Monforte, pero despois nós, desde Experta Monforte, podemos queixarnos de que, por exemplo, un pabellón de 4 millóns de euros, a pista, inda que vostede crea que só son as oficinas, pero que pasa que teña que baixar un día esta pista, a pista é de Pladur. Entón, si quer, é que non vou ir con vostede, pero que yo enseñe a alguén, porque non vou ir eu. Na zona de abaixo das pistas hai moitas zonas de Pladur que nos queixamos. Entón, non pode meternos os dedos nos ollos porque nós sí que vemos todas esas cousas. Entón, non lle vamos a permitir, ou non lle vou a permitir eu personalmente, que vostede veña e diga todas esas cousas que non son verdade. Sí que tuvemos un problema, que ademais o pode recoñecer, porque non é culpa súa. Igual que non vai ser culpa súa, non é culpa súa que as casas estén ruinosas, é que non é culpa súa, é que non é culpa súa que caigan, o sea, que rompan as tubaxes, claro que non é culpa súa, pero vostede ten que facer para que as casas non se caigan e ten que facer para que as tuberías non se rompan. E o único que hai que facer é arranxalas, ou facer por arranxalas. Entón, non o vamos a permitir, non. Vostede non pode vir aquí e decir alegremente que Experta Monforte non mira a documentación, porque non é verdade. Non é verdade, porque eso é tanto como decir que vostedes 10 están aí e non fixeron nada porque entre os 10 non viron este tema. O que pasa? Que non miran as cousas. É o mismo. Entón, vostedes 10 aplícanse o conto e un de Experta Monforte non o fixo e 10 do PSOE tampouco, porque non o detectaron. Pero nin os traballadores tampouco aquí. Entón non me digas. Entón non yo vou a permitir. Non yo vou a permitir, señor Tomé. Gracias. Bueno, eso de falar de que usted non vai permitir, usted me falta o respeto. Ahora non ten usted a palabra. Non empece como sempre, que xa sabe que echamos orde. Sí, de verdade, don Germán, se usted quere provocar, non hai ningún problema. Estou dicindo que vostede, mentras se dixen a vostede con respeto, usted permite, igual que eu lle permito que vostede este dicindo o que está dicindo, que tiene tela, vostede ten que permitir todo demais, hombre. Pero como que eso que non permite? Creo que é unha ditadura isto, que... Claro, pues non sei usted tan dictador, os demás somos demócratas. Mire, vamos a dar a primeira palabra, despois aí contestarei, ao señor Luaces. Renuncio o turno. Doña Cati? Sí, ciñéndome o tema da moción, a zona D e a zona C, ambas zonas, ambos proxectos, queremos poñer en valor tamén que son proxectos dun goberno do Partido Popular. Alegrámonos, señor alcalde, que os executara. Porque a verdade, teño que reconocer que moitas veces cando paseamos pola zona C, o mismo onte que estive paseando por ali, pois dá gusto ver esa rúa aberta. Para que logo non diga que sempre lle criticamos, nos lle valoramos tamén o que fai ben. O que pasa é que o que é certo é que non pode excusar un erro que foi de fai 25 anos cando vostede non chequeou ese proxecto. Fai 25 anos non se executou e agora sí había que chequear a documentación. Nós como oposición, como vostede dice, antes chamoume incapaz,
non? Porque non teño que ter capacidade para chequear toda a documentación que nos trae aquí ao pleno e que os recursos que nos aportan dan suficiente para contratar a alguén. Sabe vostede que non é así, que os recursos están ben, pero non como para ter unha persona en nómina para que este controlando todos os asuntos do pleno. Polo tanto, por ese motivo, nos preferimos absternos, aunque estemos a favor tanto do proxecto destas dúas zonas. Sí que decíamos que esta zona D en concreto nos parece igual menos urxente que a zona C, pero tamén non nos gusta ir en contra de proxectos de urbanismo que poden embelecer a cidade. Así que recordarlle tamén que no último pleno falamos de personal cualificado, de que aumentara o personal en personal cualificado que lle podería axudar a paliar este tipo de asuntos, porque entendemos que moitas veces o personal de concello que leva estas cuestións é limitado. E nada máis, moitas gracias. Moitas gracias, doña Cati. Estou convencido de que non se vai arrepentir de absterse. Hugo hubiera sido que votar a favor para ser partícipe do ben que vai quedar esa zona e xa lle digo, posiblemente o desarrollo que vai a ter esa zona. Así que sería bo que votaran a favor para ser partícipe. E dice que vostedes son proxectos do PP. A ver, son proxectos do PP, o proxecto sectorial, iso é verdade. O proxecto de recalificación dos terreos, tanto da zona C como da zona D, foron feitos polo goberno do Partido Popular. Pero os proxectos constructivos non. Os proxectos constructivos non. Hai que diferenciar unha cousa da outra. E logo tamén hai outro que non é aplicable, porque a zona B é toda a parte que hai detrás de Correos e hoxe non sería aplicable, non se pode desarrollar, porque xa non se poden facer os túneles que estaban previstos por debaixo da vía, hacerse Mini Ferreiro, todas esas cousas todas. Entón, eso habrá que reformularlo porque tal como está non se pode aplicar. Pero, bueno, usted faría ben, xa lle digo, en votar a favor. Fágame caso. E, no, Germán, mire, eu non sei se a veces usted é consciente do que dice ou non. Eu a veces creo que non. Pero porque usted dice que eu cobro do Concello. Usted se minte. Eu cobro do Concello o mesmo que a vostede. A asistencia a este pleno o mesmo que a vostede. Eu non cobro sueldo do Concello. Por tanto, non diga esas cousas porque é sencillamente mentira. Así de claro. E eu quero dicirlle que se vostede me acusa a mí de os erros, eu lle digo, oiga, todo se que vostede tampouco non o mirou. Evidentemente, a mí me chega un proxecto, eu non teño por que saber de arquitectura. Algo de obras entendo, pero non teño por que saber de eso. Por qué? Porque estou aquí na condición de político. Estamos todos aquí na condición de políticos, non na de técnicos. Por tanto, eso é así. E se un técnico, un redactor, estuvo un olvido nun proxecto, home, eu non calificaría de un error, non sei como usted trata de decir, porque ese mismo técnico se dá cuenta e dice, oi, hai que corrixir isto. Bueno, pois fíxese vostede, como vostedes a non queren que licitemos, o único que pasou foi que retrasamos uns meses a licitación. Nada máis. Xa verá como dentro de pouquinho tempo vai estar licitado outra vez. E ya está. Fíxese vostede que problemón. Así que eu pediría que sea riguroso cando interveña e non diga cousas que non son verdade. E, como digo, dentro do respeto e de respeto ás intervencións e ás persoas, un ten que estar disposto a escoitar o que non lle gusta, igual que eu escoito a vostede o que non me gusta. Así que eso do que non consinte vai ter que consentir, non lle queda outra, porque esta é unha democracia. Por tanto, igual que vostedes igual non lle gusta que eu digo, ou non lle gusta o que dice o noso portavoz, pois ao mellor o que dicen vostedes tampouco nos gusta a nós. Pero teñen dereito a dicilo, a expresarlo, mentre sea dentro do respeto. Bueno, dito eso, sometemos a votación o punto número 4, que é a aprobación definitiva do proxecto de urbanización da zona D. Votos a favor. 9 votos a favor, votos en contra, 3 votos en contra, BNG experta, abstencións, 3 abstencións do Grupo Popular. Punto número 5. É unha moción do Grupo Popular para instar ao Concello a cumprir a lei do solo e mellorar as situacións dos inmobles en estado de ruína. Ditame da Comisión, por favor. O ditame é favorable á proposta con 2 votos a favor dos concelleiros do Grupo Municipal Popular e 8 abstencións dos concelleiros e concelleiras do Grupo Municipal Socialista, do concelleiro do Grupo Municipal do BNG e do concelleiro do Grupo Municipal Experto Monforte e Grupo Mixto e que se somete á decisión plenaria.
Moitas gracias, señor secretario. Para expoñernos a iniciativa, ten a palabra a dona Cati. Moitas gracias, señor alcalde. Ben, esta iniciativa que traemos hoxe aquí non é nova para o Grupo Popular. De feito, no anterior mandato xa trouxemos algo similar, algo que vimos reclamando tamén constantemente, tamén incluso no noso programa electoral, esa preocupación que temos, eu creo que todos, vostedes tamén, o equipo de goberno, constame, sobre o estado de ruína que ten moitos edificios, non só no casco histórico, que quizás sexa o máis chamativo porque é o máis transitado, tamén en outros barrios que non teñen unha denominación de patrimonio histórico, pero que son importantes na cidade, como o barrio da Estación, onde tamén hai edificacións pois en estado ruinoso, algunha que outra que xa tivo algún disgusto, non, de caer parte da fachada e de ter que logo derribar o resto. Ben, por eso nos parece importante pois traer esta iniciativa e falar deste tema no pleno, no, da Corporación Municipal. Decimos que seguro e creemos que sí que lles importa o tema ao equipo de goberno, pero creemos que non se fai, non se está actuando de maneira suficiente, que non é unha preocupación prioritaria. Decíamos hoxe, por exemplo, nos medios de comunicación, nunha radio, que o señor alcalde na primeira intervención parece que non lle gustou moito o meu tono na radio, pero que lle explicaba e que creo que ten outras prioridades, como é, por exemplo, pues, facer festas e asfaltar, que creo que está ben, que todo é importante nun equipo de goberno, pero creo que hai que preocuparse de outros asuntos que igual dan menos titulares, pero que tamén son importantes. E iso é o tema que nos ocupa. Neste inverno, así o expoñemos así na exposición de motivos, precisamente veu un inverno un pouco pois intenso en choivas, en ventos, en algúns momentos, onde se ve pois que poden caer tellas ou parte de fachadas. Ata de agora non houve un risco especial, pero sí que vemos a veces que se cubren pois con barandas e con vallas para evitar esa perigosidade nos viandantes. Por suposto, entendemos que os corpos de seguridade municipales actúan con rapidez cando hai un aviso, e tamén me consta deso, que enseguida, cando un veciño avisa, pois enseguida se está no lugar, non hai ninguna crítica ao respecto, pero sí creemos que se ten que traballar con máis intensidade según o exposto pola Lei do Solo e tamén pola ordenanza de fachadas do Concello. Tanto a ordenanza como a Lei do Solo permiten ao Concello a empezar a traballar de oficio, non só a iniciar os expedientes pertinentes para instar a esos propietarios ou a que arranxen o edificio ou a que o derriben, porque a veces os edificios non teñen arranxo posible. Estamos agora coa tramitación do Plan Rexurbe e cóstame que non todos os edificios van poder ser obxecto de rehabilitación por ese estado que teñen de deterioro tan grave. Tamén nos consta que seguramente sexa moi difícil atopar os propietarios, moitas veces son casas que están deshabitadas desde fai décadas e os heredeiros igual incluso están no outro lado do charco. Polo tanto, o motivo que traemos esta moción é para que haxa valentía tamén, que se é necesario facer un derribo dunha casa que se faga, porque a lei lle permite actuar de oficio o Concello, e por iso o que propoñemos é o seguinte, que o Concello cumpra a legislación vixente mencionada e leve a cabo todos os mecanismos legalmente establecidos necesarios para solucionar o actual problema de edificios en estado ruinoso na cidade. De momento, nada máis. Moitas gracias. Gracias, doña Cati. Don Germán. Sí, bueno, nós como monfortinos temos un plan especial de rehabilitación do casco histórico e despois nós, no noso programa desde Desperta Monforte xa falábamos da elaboración dun pexón, da estrategia de planificación urbana integral no noso patrimonio urbano, pois por exemplo peatonalizar a Pontebello ou a defensa mesma do Malecón, non sei se despois nos quere falar algo do tema do Anchoas, e elaborar unha ordenanza de conservación de edificios, unha inspección técnica para afrontar conservación e para os edificios que están en ruínas, e entendemos que son algunhas das prioridades. Fixemos un programa con 17 puntos, o certo é que ben o podían ver, pero, efectivamente, dentro das súas prioridades non hai ningunha máis que seguir mellorando as rúas das nosas cidades, rematar coas obras do Parque de Covas, manter a calidade do alumeado, seguir desenvolvendo as actuacións previstas do Plan Especial do Casco Histórico. Cuarta, seguir desenvolvendo as actuacións previstas no Plan Especial do Casco Histórico. Seguir cos estudios e traballos previos de cara á elaboración do pexón de Monforte, o sea, nada, como a cuarta. E, iso sí, urbanizar a zona D xunto ao BBV, o Parque dos Condes, igual que xa fixemos coa zona D xunto á Gardería Municipal. Bueno, pois estas son as súas prioridades e, mentras tanto, cal é o tema? Porque, sin exagerar nada, pois cintas da policía, a día de hoxe, hainas, pois non sei, en 10 casas.
balcós tapiados, redes postas para que non se caigan elementos constructivos, pois en outras 4 ou 5. E, efectivamente, Monforte vai ben, vamos a chegar a 19.000 habitantes, que non nos cabe a menor dúda, pero tamén é certo isto outro que estamos dicindo. Hai un deterioro bastante importante, se vas pola Rúa Coruña ou se vas pola zona da estación, moito máis que polo centro, pero indo ao centro chegalle ben. Mesmo na Plaza de España, pois esa casa que ardiu, pois aí está. No centro, pois un pouco o mismo. En Carude, o mesmo. Fai relativamente pouco, outra vez na calle Coruña, e os que andamos por aí, pois vémolo. Entonces, creemos que efectivamente sería importante e interesante que vostedes tuvesen a ben facer o que dixeron no seu programa, que é seguir desenvolvendo as actuacións. O que pasa é que seguir desenvolvendo as actuacións previstas no plan especial do casco histórico é o mismo que no punto 5 que dicen seguir cos estudios e traballos previos de cara á elaboración, que é non facer nada. Entonces, sí que estamos absolutamente de acordo, vamos a votar favorablemente para que o Concello cumpra a legislación vixente e a ver se de unha vez por todos, entre todos, pois facemos de Monforte pois un sitio millor e que luzca millor, porque efectivamente ahora está moi ben, económicamente vainos moi ben, ampliamos poboación, etcétera, etcétera, e todo o que diga, Monforte vai ben e ainda vai ir moito millor, pero moito millor iría se tuveramos a ben, pois, ser quen de botarlle unha ollada a todas esas casas que hai en Derrube. E, por certo, parte do traballo está feito porque nese plan especial de rehabilitación do casco histórico xa pon máis ou menos as casas que hai deterioradas, as que están moi deterioradas e as que están casi en ruína. Que é difícil, non me cabe a menor dúda, pero tampouco viñeron solo para facer as cousas fáciles. Mais nada. Grazas, señor presidente. Moi boa tarde a todos os presentes nesta sesión de plenos. Antes de nada, pois, desexarlle unha pronta recuperación á nosa tenente alcalde. Esta é unha iniciativa que no acordo pon que o Concello cumpra a legislación vixente. Dase por feito que ao facer este tipo de petición dase por feito que non se cumpre. Por lo tanto, isto é unha acusación de importancia. O pexón, que falamos antes del, é a pedra angular neste tema, porque non somente no plan especial se fala das casas que están en ruínas ou con deterioro, senón que hai moitos espazos que non están fora do plan especial, como dice a iniciativa, e ademais hai outra cousa importante que é o feísmo, que moitas veces cando falamos de turismo, queremos a xente cando ven aquí e nos visita, pois cóstame que a gran maioría vai moi contenta do que atopa aquí na nosa cidade, pero tamén é certo que se pon de manifesto pois unha decadencia, como fala aquí tamén a iniciativa, importante. Chega ao abonda con subirse ata San Vicente e mirar hacia abaixo e ver a cantidade xa solamente de tellados que están fundidos e de edificios en ruínas. Isto tamén é certo, hai que decirlo así de claro, somos propietarios e a veces tomar medidas contra esos propietarios son medidas pouco populares e costa facelas, pero dentro das posibilidades que ten o Concello hai que utilizar todas as ferramentas porque, repito, a distintas... E unha cousa tamén moi importante, que a veces os que nos dedicamos ao mundo da construcción e que estamos constantemente pois falando con propietarios, con contratistas e demais, unha das cousas que todo o mundo nos reclama, e isto é unha verdade que non podemos calala, independentemente de que se poda facer ou non, que se poda mellorar ou non, é que debemos de facilitar os trámites á hora de rehabilitación ou de construcción e demais. Cando falo de facilitar trámites non somente do Concello, sino de todas as administracións que estén competentes, porque a veces para arranxar un inmueble donde, que claro, as cousas hai que facelas en tempo e facelas en regra, non? Pero que si Confederación, que si Patrimonio, que si o Concello, que si o dueño da carretera
moitas veces a xente abúrrese e desístese por arranxalas. E constame que isto que é así. Falábamos que había un plan especial. Claro que hai un plan especial e formamos parte de cando xa estaba neste Concello, cando se aprobou, que tuve acceso á documentación, e é un plan especial bastante acorde ás necesidades, pero tamén hai que lamentar, ou ten que ir, para entendernos, ten que ir ligado a partidas orzamentarias importantes. Non ten por que ser do Concello únicamente, senón que hai que buscar a fórmulas para que outras administracións, nomeadamente a Xunta, pois tamén colaboren nesa facilidade de orzamentaria para axudas, porque sabemos que moitas veces construir no casco histórico ou dentro do plan especial pois que ten unhas restriccións importantes e incluso pois económicamente certos materiales que hai que empregar non son axeitados ou bueno, son axeitados pero económicamente non son a veces accesibles e polo tanto pois creemos que ese plan especial ten que ir ligado a un maior orzamento. Precisamos saber tamén cantos inmobles hai en risco, aparte do plan especial, en risco de colapso, e facer un estudio para levarlo a cabo e producirlo. E que o Concello, nas medidas do posible, pois poña o que este as ferramentas axeitadas para paralizar isto. Nos vamos votar a favor, porque ao fin e ao cabo é necesario que se tomen medidas neste aspecto. Sabemos que por moitas que se tomen, a gran, digamos, a pedra angular está na mão dos propietarios, moitas veces incluso, que hai que dicirlo tamén, os técnicos do Concello seguramente se poñen a cabeza no lío para dar con propietarios, porque ao mellor son xente que están na emigración, que non se sabe tamén moi ben de quen é o dono, incluso noutros sitios, pois ao mellor hai unha casa que é de 3 ou 4 que están sin partidas, é de 3 ou 4 propietarios e depois ninguén quere ao mellor asumir as costas. É complejo a situación, pero nos apoiamos apoiamos que se tomen as medidas todas cantas sexa para que eliminar a medida do posible isto. Máis nada. Muchas gracias, don Emilio. Señor Torres. Muchas gracias, alcalde. Buenas tardes a todos los presentes. Doña Cati, yo creo que usted parte de una premisa errónea cuando hace esta moción. Supongo que será por error, no por mala intención. Mire, la ley no dice que la administración tenga que acudir. La ley dice podrá acudir a la ejecución subsidiaria. Yo soy un gran lector del diccionario, es mi libro de cabecera, me gusta leer palabras. No sé si a usted le pasa lo mismo. Permitir significa posibilitar, viabilizar, facilitar, promover, propiciar. Obligar es hacer cumplir algo. Y cuando se hace cumplir algo es porque es de obligado cumplimiento. Y la ley lo que dice es que la administración podrá acudir, no la obliga. Entonces, si usted hace una propuesta con un enunciado de instar al Concello para que cumpla la ley, está haciendo una afirmación muy grave, porque es tanto a contrario sensu como decir que la estamos incumpliendo. Y yo lo primero que quiero decirle, ante este enunciado que formula usted, es que si existe algún tipo de incumplimiento, proceda a denunciarlo ya, desde ya. No espera mañana, vaya ahora, porque no existe. Entonces, le agradecería que retirase esto. Usted puede instar para que se proceda conforme al artículo que cita de la ley a acudir a la ejecución, pero no obligar. Porque fíjese, no hace falta el cumplimiento de la legalidad viene impuesto por el ordenamiento jurídico. No hace falta que lo acuerde ningún pleno ni ninguna corporación. Y con mandato genérico y sin mayor concreción su moción parte de una premisa errónea, porque no es obligatorio y además es ociosa, entiendo, porque el cumplimiento de la ley está establecido por el ordenamiento jurídico. No hace falta que lo acuerde un pleno. Pero es que fíjese usted, a mayor abundamiento, es en cierto modo como una especie de brindis al sol, porque tampoco se dice qué actuaciones concretas se refieren, ni dónde, ni qué áreas, ni qué zonas, ni qué edificios, ni hasta qué punto de ruina o no ruina. En definitiva, es una petición de contenido genérico, pero eso sí, con relleno sorpresa, que es el siguiente, que es que con dinero público de todos los monfortinos se acometan obras integrales y edificaciones particulares. Y nosotros hasta ahí podíamos llegar, con el consiguiente perjuicio para la administración, creando además un efecto llamado de ánimo a los particulares para que no decenten nada. Va a venir papá Estado, en este caso el Concello, a arreglar fachadas, a reparar inmuebles, porque se lo van a hacer. Pero en cualquier caso no está dentro de nuestro proyecto.
Y además, entiendo, mi siempre humilde opinión, que llevaría actuaciones y consecuencias con las que no estamos de acuerdo. Este Concello, doña Cati, debe cumplir, como todas las administraciones públicas en este tipo de cuestiones, debe cumplir con los trámites estipulados, que a veces, el procedimiento administrativo, prolongan la actuación de la administración, todo lo que un sistema garantista exige para que el administrado pueda ejercitar los medios reaccionales y pueda darse un programa de ejecución establecido en la ley. Y hasta ahora a mí me consta que no hay ninguna actuación fuera de los plazos legalmente establecidos. Si la conoce y acusa de incumplimiento, insisto, denúnciala. No creo que encuentre ninguna. Pero en cualquier caso, este Concello no puede actuar en un bien un día para otro. No se olvide que todos los inmuebles tienen propietarios, como explicaba don Emilio, con nombre, apellido y privado, habrá que encontrarlos, como bien decía él. Y la Administración debe actuar de acuerdo con la ley y con respeto a los derechos y garantías individuales, empezando por el derecho de propiedad. Además, mire, yo creo que sé por dónde va usted, porque eso ya ocurrió en otros lugares, y además, curiosamente, donde gobierna su partido, donde se arreglaron casas particulares, bloques enteros, para que luego los propietarios los vendieran a fondos buitres, y así empezamos con la fiesta para los amigachos. Y eso, desde luego, este Concello no va a entrar por ahí. Mire, este Concello está actuando sobre los inmuebles en mal estado tal y como estipula la ley, y de incumplimiento, nada. Con orden de ejecución, con sanciones, con precintos, etc. Y no voy a dejar el tratamiento de este asunto sin recordarle que este alcalde solicitó la declaración de área resurbe, no sé si le suena, para actuar en el casco histórico, posibilitar el asentamiento de inmuebles. Porque no le pide usted a la Consejera de Vivienda que proceda a su aprobación de una vez por todas y a la inversión necesaria, tal como hizo en otros concellos, donde los portavoces del PP gestionan estas cosas, en lugar de venir aquí a decirnos que no cumplimos con la legalidad y a imponernos obligaciones que la ley no impone. Mire, intente gestionar esto, eso sí que sería, porque así, si usted algún día aspira a ser alcaldesa, que yo creo que puede llegar a serlo, y esta vida no es cuestión de insistir, por lo menos si no lo es, o si lo es, le recordarán como alguien que hizo cosas por sus vecinos y que su intervención sirvió para mejorar la vida de sus vecinos, como es, por ejemplo, en la aprobación de este plan de gran interés. Y se me está acabando el tiempo, entonces voy a continuar ya. Como puede ver, en este concreto aspecto no existe la obligatoriedad del ayuntamiento. Desde nuestro punto de vista es totalmente cerrada. Así que deje de poner deberes a los demás donde no existen, sobre todo porque yo hago alguno con antelación a usted, no digo que sea su caso, que también que dijo, si yo gobierno voy a arreglar todas las casas de todos los que las tienen en mal estado. Y ese señor lo que hizo fue engañar a todo el mundo. Afortunadamente, el engaño no se desveló porque nunca gobernó. Señor o señora, como decía, vamos a apoyar su moción porque lo que nos pide lo plantea como una obligación legal y no está contemplado en la ley. Y además supondría utilizar dinero público, dinero de todos los monfortinos, incluido el de aquellos que arreglan sus casas con gran esfuerzo y gastando sus pequeños o grandes ahorros. Eso es todo y creo que ya lo doy por terminado el asunto, salvo que haya algo que contestar en la segunda intervención. Gracias. Gracias. Segundo turno de Cati. Muchas gracias. Bueno, agradecer a quien apoia a moción. Eu creo que se entende o espírito da moción, que é a preocupación por esos edificios en estado ruinoso. Creo que, ademais, é positivo, non que non se vote a favor, traelo debate ao pleno. Non podemos esquecernos da importancia que ten para a imaxe da cidade e para a súa tamén para a perigosidade, que, como dixemos na primeira intervención, afortunadamente, pois, se actúa rápido non pasan cousas maiores. De todas formas, vexo que tanto o voceiro do Bloque como o voceiro do Partido Socialista consideran que se estou acusando de non cumprir a legislación vixente. Home, se traemos esta moción, creemos que se pode facer moito máis. Señor Iván, aparte dese punto 5 do artigo 136 da Lei do Solo, que efectivamente dice que subsidiariamente se podrá facer unha execución por parte do Concello, sino que previamente hai outro tipo de mecanismos que consideramos tras a inspección da documentación que se nos facilita, xuntas de goberno, decretos de alcaldía, etc., non se fan os suficientes expedientes de edificios ruinosos. Por suposto, seguiremos traballando neste asunto, pediremos máis documentación para facer máis comprobaciones, pero por iso traemos esta moción. Consideremos que non se inspeccionan de maneira correcta todos os edificios. Tamén o artigo 137 fala, por exemplo, do rexistro de solares,
E a partir do 141 faltase tamén das declaracións de edificios en ruína. Por eso presentamos esta proposta de acordos. Creemos que se pode facer máis. En canto ao plan Resurbe, por un lado decirlle que, mire, eu non son alcaldesa, non me atribuya a mí, non vou permitir, porque entendo moi ben esa estrategia de intentar atribuirme a mí competencias como se fora alcaldesa. Eu estou na oposición, eu non son alcaldesa. Pero sí que preguntei por o plan Resurbe, porque escoitei o señor alcalde na radio, igual que ele me escoita a min, o escoitei a él, que dixo que podía interesarme de como está o plan Resurbe, e intereseime, e a min o que me trasladan é que xa lle trasladaron a vostedes os informes sectoriais correspondentes e que ademais está agora na súa man facer un plan de dinamización. Eu entendo que a Xunta xa o dixo, xa o aprobou no Consello da Xunta, pero vostedes tamén terán que traballar. Non pretenderán que veña aquí a Xunta a facerlle todo o traballo. Digo eu, tamén, porque volvo a decir o que dixen en outras ocasións neste pleno. Teñen que facer máis que facer festas e asfaltar e abrir calles. Tamén hai que preocuparse deste tipo de traballos. Así que, por a nosa parte, o Galla salga ben ese plan Resurbe, o Galla se mellore a imaxe do casco histórico da cidade, pero recordamos que edificios en ruína hainos en outras partes da cidade que non é casco histórico, como é o barrio da Estación. Por lo tanto, por eso nos parece tamén importante esta iniciativa. De momento, nada máis. Moitas gracias. Gracias, doña Cati. Don Germán, renuncio ao turno. Don Emilio. Sí, moi brevemente, nosotros vamos a votar a favor por espírito de iniciativa, pero usted nomeou hai un anaco e dixo, eu non dixo nada, eu simplemente limito o marero que pon, que o Concello cumpla coa legislación vixente. Si na iniciativa dixera que o Concello, dentro da legislación vixente, cumpla con todos os requisitos ou que emplegue todas as ferramentas que están na legislación vixente, non lle habrá dito nada. Pero é o que se dá a entender, non é por outra cousa, non entendo o que non é. Gracias. Gracias, don Emilio. Señor Torres. Muy brevemente, muchas gracias, señor alcalde. Doña Cati, yo una vez me dijo usted a mí que le dijera quién me escribía las cosas, que cambiara el discurso. Yo no le contesté, pero lo voy a contestar ahora. Perdón. Me dijo una vez que le dijera quién me escribía las cosas, a mí me asesoraba que cambiara el discurso. Yo no le dije nada, se lo voy a contestar ahora. Dígale usted, al que le asesora a usted, que se mire la ley. Antes, para no hacer estas cagadas, que se mire la ley. Y que no diga que lo que es una facultad de que algo que es potestativo cumplir, que no nos lo vayan a decir como obligación para hablar de un supuesto incumplimiento subrepticio de la realidad. Y luego, sobre todo, dígale también que cambie el discurso cuando la caga, que no venga a decir que esto puede ser así, pero que lo traemos porque hay preocupación en el sector, que ya lo dijo siempre, porque nos parece interesante tenerlo a debate, que es lo que dice siempre, y lo presentamos porque siempre se puede hacer algo más, que es lo que dice siempre. Diga al asesor que renueve el discurso, que se mire lo que le trae para plantear y cuando le sale mal que lo reconozca, nada más. Eso es todo. Moitas gracias, señor Torres. Turno de pecha, doña Cati. Sí, moitas gracias. A ver, señor Iván, antes, vostede non escoita moitas veces no pleno. Xa lle dixen antes ao alcalde que non nos daba os cartos para asesor. Que asesor vamos ter, por favor? Se non nos dan os cartos para asesor. Mire, non empregue esas palabras. Por favor, que non estamos aquí, levámonos ben, podemos ter unha boa relación fora do pleno, pero pídolle, por favor, que entendo que se poida enfadar, porque gustalle tamén argumentar, bueno, decir as cousas, pero non me empregue de determinadas palabras que prefiro que deixe para fora do pleno. Non vou repetir aquí a palabra que dixo. Simplemente lle digo que non só é o punto 5 do artigo 136, que son os puntos que están previamente. Consideramos que non se está levando a cabo esa inspección de todas as edificacións en ruínas, por eso presentamos esta proposta de acordo. Nada máis, non podo dicir nada máis que o dito xa ata agora. Moitas gracias. Moitas gracias, doña Cati. Ten razón que se poden decir as cousas con total cordialidade, dicindo o mismo. Pero sí que lle quero dicir alguna cousa. Xa o dixo el, pero, mire, este Concello tendrá moitos defectos, o Goberno, o Concello non. O Concello non ten defectos. Pero nós cumprimos a lei escrupulosamente e as sentencias tamén. Podemos equivocarnos nas decisións, pero a legislación cumplimos a rajatabla. E claro, do seu titular dedúcese que non a cumplimos, porque usted dice que cumpla a lei. Xa cumplimos. Xa cumplimos. Porque, como ben explicou, algo que é potestativo non é obligatorio. E mire,
hai unha cousa que se chaman as ITVs das viviendas, que son obligatorias legalmente, pero tamén aí pon quen é o responsable de facelas, que son os propietarios. Nesa norma, nesa lei, que, por certo, é unha lei que fixa a actual Xunta de Galicia. Pero dá igual que nada haya feito, a lei está aí. É unha lei que hai que tratar de cumplir. E, además, fixese vostede incluye na súa proposta a todos os edificios que poden estar en mal estado moi forte, porque non dice cuáles, nin en que calle. Por tanto, hai que asumir que son todos, e todos á vez. Con lo cual, tampouco está de prioridade, xa me dirá como se fai. Eso sabe que é imposible. Claro, por outro lado, vostede non pretenderá, digo eu, que non creo que pretenda, que empecemos a meter multas coercitivas a todo o mundo. Porque ou vostede dice que entremos a saco xa a arreglar. Non, primeiro hai que advertir. E se non fan, sancionar. E logo, en último caso, teríamos que facer nós esa actuación subsidiaria que vostede dice. Entón, que me está dicindo? Que temos que sancionar primeiro a todos que teñen uns edificios en mal estado? Fixe vostede que será a consecuencia do que vostede está dicindo, E logo, en relación co plan Resurbe, mire, desde que se aprobou e se nos comunicou, non se fixo máis nada. E eu, ojalá, salga todo ben, eu digo de boa fe, ojalá salga todo ben. Eu só quero que fagan o que fixeron en Ferrol, o que fixeron en Betanzos, o que fixeron en Tui, por exemplo. E aí quen compra os edificios e quen nos restaura é a Xunta. E logo, as vivendas, pois, as destina a usos sociales e os baixos a usos comerciales. Pero é a Xunta, non son os concellos. Os concellos suelen colaborar cos permisos necesarios para facer as actuacións. Pero quen adquire, quen compra os edificios é os fondos que dota o plan Resurbe. Así que, nós encantados, canto antes, compren edificios aquí en Monforte para recuperar, para rehabilitar e para destinalos a fines sociales e ao alquiler de vivendas para xóvenes, o que sea, ou a baixos, que hai moitos edificios antigos que están para recuperar, pois algún hotel comercio, perdón, a Rúa do Comercio, outros en outros casares, incluso xa tiveron comercio nos seus baixos, e poden volver a ter comercio neses baixos. Por tanto, ojalá se fagan canto antes. Bueno, pois sometemos a votación a proposta do Grupo Popular. Votos a favor. 6 votos a favor, votos en contra. 9 votos en contra. Queda rexeitada esta proposta. Pasamos ao punto número 6, que é unha moción do Grupo Municipal do BNG para instar a instalación dun punto de información turística na compañía. Dictamen da Comisión, por favor. O ditame é favorable á proposta cun voto a favor do Concelleiro do Grupo Municipal do BNG e 9 abstencións dos Concelleiros do Grupo Municipal Socialista, dos Concelleiros do Grupo Municipal Popular e do Concelleiro do Grupo Municipal Experto Monforte e Grupo Mixto que se somete a decisión plenaria. Moitas gracias, señor secretario. Para expoñer a iniciativa, ten a palabra Emilio. Gracias. O turismo sustentable é un sector económico que abre nichos de mercado e xera oportunidades asociados aos sectores primarios e secundarios, supón unha boa oportunidade para o desenvolvemento do territorio, a creación de emprego e a consecuente dinamización socioeconómica e axudará a unha leve fixación da poboación. Mais na actualidade, a demanda turística require de servizos que teñen que ser prestados polos concellos receptores. O turismo é competencia galega da Lei 7/2011, do 27 de outubro, e do turismo de Galicia que establece no seu artigo 5 o seguinte. O artigo 5, as competencias municipais, corresponden aos concellos en prexudicio das competencias establecidas pola legislación de régimen local as seguintes atribucións: a protección e promoción de recursos turísticos no seu termo municipal, o desenvolvemento de infraestructuras turísticas no ámbito da súa competencia, promover a declaración de municipio turístico e festa de interés turístico, a potenciación e a promoción da denominación de xeos destinos segundo a definición contida no artigo 23.1, do que formen parte sempre baixo a marca turística de Galicia, a colaboración coa Administración Autonómica en proxectos e iniciativas de fomento e promoción turística instrumentada a través de formas cooperativas axeitadas en cada caso. Tamén recolle a posibilidade de participación por instancia da Administración Autonómica no proceso de elaboración de plans de ordenación, promoción e investimento en materia turística, o exercicio das competencias turísticas que se teñan atribuídas pola Administración da Xunta de Galicia, de acordo co establecido pola legislación de régimen local.
e tamén a colaboración da Xunta de Galicia na protección de dereitos das usuarias e usuarios turísticos. Nesta mesma lei, no seu artigo 8, di que a Rede Galega da Oficina de Turismo son oficina de turismo aquelas dependencias abertas ao público en xeral que de maneira habitual e profesional facilítase orientación, asistencia e información turística. 2, a fin de fomentar a imaxe de Galicia como marca turística, promocionar unha información veraz, completa e homoxénea axeitada ás necesidades das persoas visitantes. Crearase a Rede Galega da Oficina de Turismo, que estará integrada pola Oficina de Turismo da Xunta de Galicia e que outras de titularidade maioritariamente pública que voluntariamente se integren na mesma. E 3, por orden da persoa titular da Consellería competente en materia de turismo, establece os requisitos que terán de cumprir as oficinas que integren a Rede Galega da Oficina de Turismo, o procedimento para solicitar a adhesión voluntaria á rede dos efectos da integración. Na mesma línea, o artigo 28 da mesma Lei de Turismo de Galicia cita a sinalización, a promoción e información turística como servicios mínimos dos municipios turísticos, a saber, sempre os servicios mínimos que, coa ranxo da legislación reguladora da región local, tiñan que representar os municipios das competencias que corresponden ás administracións públicas. Outros concellos turísticos terán que presentar os seguintes servizos. E vou pasar a ler os acordos porque a iniciativa, o que é a exposición de motivos é máis ampla, depois se dá tempo, irei lendo. Os acordos, o que queremos, en definitiva, que o Concello de Monforte, isto non é o acordo, sino que o Concello de Monforte xa é un Concello de interés turístico e que nos dá acceso a liñas de axudas de goberno da Xunta, tanto en infraestructuras turísticas que, por se fose necesario en algún arranxo, cartela e sinalización, alén das que debe sacar para o verán e que anunciou recuperar nas que financia os expostos de traballo. Se ademais temos en conta que Monforte se imparte un ciclo de turismo de guías, información e asistencia turísticas que capacita e habilita ao alumnado para o desenvolvemento deste traballo, temos que concluir que desde o Goberno Municipal, na medida das competencias que nos atribui a lei, temos que axudar a tecer pontes entre a oferta educativa, a creación de emprego, e ademais mellorar a gestión turística do noso destino e que nos axuda a fixar poboación aínda que sexa en xeito temporal. Os acordos son: punto 1, abrir un punto de información turística municipal nas inmediacións do aparcadoiro da compañía en temporada alta, emplazar ao Goberno da Xunta de Galicia que reciben as subvencións concellos declarados municipios turísticos de xeo destino de Galicia para a contratación de personal na oficina de turismo. 3, solicitar desde o Concello a citada liña de axuda de personal. E 4, poñer en funcionamento o traballo en liña para os puntos de información turística cos oficinas da Xunta de Galicia. En definitiva, o que traemos a este pleno, sin tanta letanía, pois o que pretendemos é que o Concello, que somos, dende o BNG, somos conocedores de que no Brán, neste Brán creo que remata a concesión da empresa que gestiona a oficina de turismo, pois que se pode saltar no verán, e se non, pois, cando se faga o novo contrato, pois que se dote a posibilidade, que se estude a posibilidade que se faga, nós xa creemos que hai motivos suficientes de poñer un punto de atención turística no entorno do aparcamento. Ben pode ser nas casitas, unhas oficinas das casitas, se que hai alguna disponible, ou tamén, como por exemplo, non digo que teña que ser, pero por exemplo, algún dos carritos que están vacíos. E por qué? Porque somos conscientes da cantidade de afluencia de turistas que reciba a nosa cidade, somos conscientes de que hai un ano, xa levamos tempo, pero hai un ano para esta parte, pois se incrementou ese número. Sabemos tamén que moitos destes excursións ou destas visitas que fan tran un guía profesional que xa veñen co viaxe preparado, e tomamos como punto de referencia o aparcadoiro do Parque dos Condes, que é onde a xente chega. E pensemos, por exemplo, que os buses lanzadeira, os embarcadoiros parten dali. Que pretendemos con isto? Pois queremos que, sin que sacarlles atribucións á oficina de turismo, poñer un punto de información para que o primeiro que chegue o visitante, según chega a Monforte, pois tiña xa unha orientación, porque sabemos, todos andamos pola rúa, pois hai xente que nos pregunta onde está a oficina de turismo, onde está tal sitio, onde está outro tal, e si, según chegan ao aparcamento, se vai sendo autobús ou aparcan o coche e teñen un punto de referencia, pois creo que sería bon para o noso Concello, para o desarrollo do turismo. E despois outros puntos, pois que se aproveiten esas axudas da Xunta de Galicia para dotar de personal e aproveitar tamén, pois se se pode, pois ese ciclo que hai no Instituto Río Cave para o efecto. Pues gracias, don Germán. Seu turno. Sí, brevemente, porque efectivamente xa está máis ou menos todo dito. Nós vamos a apoiar esta iniciativa, esta moción, porque entendemos que sí, que efectivamente, tendo clarísimo
que hai unha oficina de turismo, sí que sería bon pois, que haxa algún punto de información turística, bueno, pois, no sitio que collen, como están aí os aparcamentos dos autobuses, pois sí que é certo que todo desemboca aí, o sea, en canto chegan, pois todos os turistas van aí. Entón, como primeiro punto, pois a nós parecenos correcto. Si é certo que nós aquí, xa, bueno, foi en este mandato, pero cando gobernaba outro alcalde, pois houve un momento que querían poñer aí un tema dun vagón, e nós, bueno, algunha xente xa non lle parecía moi normal. Nós abogaríamos máis porque se traballe no senso de que ese posible punto de información turística, se o tuveran a ben, pois que este dentro das casitas, porque aí non habría ningún problema nin con patrimonio, nin con nadie. En principio, máis nada. Gracias. Rematou. Pois gracias. Doña Cati. Moitas gracias. Esta iniciativa que trae o bloque, a verdade é que nos parece interesante, porque o turismo creemos que é un motor fundamental na economía española e na galega, e como debe ser tamén en Monforte e de Lemos, e vemos que cada vez temos mellores datos, maior ocupación hoteleira, a hostelería tamén, pois bueno, na temporada alta tamén está contenta, o que sí que se queixan o mellor a esa falta mellor da afluencia de xente en temporadas máis baixas. O que pasa é que nós, vou explicar, señor Emilio, porque nos vamos a abster nesta iniciativa. Non podemos votar en contra porque calquera iniciativa que traigan para mellorar o turismo parecenos positiva, incluso se realmente, bueno, existen esas liñas de axuda da Xunta e se pode conseguir colaboración económica de outras iniciativas, perdón, de outras administracións, tamén nos parece positivo, pero o que é certo é que nós xa temos tamén nosa propia liña en cuestión de turismo. Vostedes traen aquí, para vostedes o primordial, pois o mellor é que agora se abra en temporada alta unha oficina na compañía. O certo é que non sabemos ata que punto podense manter as dúas, a nivel económico, digo, tal e como está agora a situación do turismo do Concello, que ten externalizada xa a gestión. Nos parece ben que en caso de que se reactivasen esas axudas, pois se pediran e demais, nos parece ben calquera iniciativa que se traiga nese sentido. Pero, como dixen, nós temos a nosa propia folla de ruta que trouxemos en diferentes iniciativas aquí ao Concello. Xa deixemos en varias ocasións que non somos partidarios de que este externalizado o turismo, consideramos que deberían de haber prazas no Concello de persoal que se adique ao turismo. De feito, nesa moción onde pedíamos persoal cualificado, para nos prima máis que exista un gestor de turismo, por exemplo, un técnico de turismo, perdón, como existe en outras áreas que funciona moi ben, como en deportes, en cultura, áreas que funcionan estupendamente gracias a esos técnicos, a esos concelleiros que non cambian a pesar dos cambios da cor política e que traballan moi ben pola cidade. Creemos que tamén o turismo debería ter esa figura. Por eso nos vamos a abster, porque, como digo, non é a nosa folla de ruta a prioridade de ter unha oficina aberta na compañía, aunque sí entendemos que o mellor o conveniente, máis que abrir en temporada alta, era cambiar a ubicación directamente xa da oficina de turismo, en vez de estar onde está pasar as casitas, é dicir, por ese motivo, vámonos a abster desta iniciativa. Moitas gracias. Moitas gracias, doña Cati. Señor Torres. Muchas gracias, señor alcalde. Bien, don Emilio, sobre el punto de información turística, tenemos que recordar que quien lo privatizó fue el BNG cuando llegó al gobierno. Ya sé que usted no estaba aquí, me lo va a decir, pero lo cierto es que fue el BNG quien lo privatizó. Esas instalaciones, con anterioridad, estaban en las casitas de la compañía, junto al estacionamiento del Parque de los Condes, que bajo nuestro punto de vista era el lugar idóneo para la atención de los turistas. Y fue trasladado por el BNG, sin saber por qué, a dependencias del antiguo ayuntamiento. No consideramos en estos momentos habilitar, no tenemos proyectado habilitar ningún otro punto de atención turística en aquella zona, y menos que se presente o se plantee como un kiosco informativo, una estructura de este tipo, que yo creo que solo es de somera información para después remitirlos a la oficina de turismo. Creo que nuestra ciudad debería tener algo más acorde, ¿no?, con el servicio que se ofrece, con la oferta turística que hay. Además, el contrato con la empresa que la gestiona en la actualidad, que además de llevar eso llevan la oficina de turismo, el Centro del Vino y la oficina del Peregrino, la empresa que lo lleva,
estipula que la ubicación actual y no podemos cambiar lo que dice el contrato, en el supuesto de que se plantease trasladarlo, ¿de acuerdo? Decirle que esa idea ya fue valorada por el alcalde hace tiempo. De hecho, se encargó un boceto que desarrollaba esa propuesta, pero tuvo que descartarse por los impedimentos que puso el patrimonio, al menos hasta el momento. Esa es la realidad. No descartamos, no obstante, que en un futuro se vuelva a hacer una valoración en ese sentido. Pero ahora mismo, sinceramente, estamos con otras prioridades. Supongo, corríjame si me equivoco, que esta moción es tipo porque usted sabe que la oficina de turismo está externalizada a la empresa esta que le comenté antes, con unos trabajadores que prestan el servicio, y lo que no puede ser es que el Concello solicite ayudas para personal de una empresa y destinarlas a la oficina de turismo porque es una empresa privada. Sería hacer una cesión ilegal de trabajadores, como mínimo. De hecho, recordar que cuando la Xunta ofrecía estas ayudas para contratar profesionales para puntos de interés turístico, las solicitamos e iban a prestar servicios en la Torre del Homenaje, cuyo servicio turístico no estaba incluido para su gestión en el contrato de la Oficina de Turismo. Esta empresa que se ha presentado, ha ganado el concurso y que gestiona, como digo, la Oficina de Turismo, Centro de Vino y Oficina de Peregrino. Pero también nos encontrábamos que estas ayudas cubrían solamente 3 meses, de ahí que en ocasiones no acudiera ningún profesional. Por tanto, debido a sus contratiempos, decidimos en el último contrato incluir la atención de visitas a la Torre del Homenaje con la Oficina de Turismo. Es un poco para informarnos sobre la vida del proyecto y de lo que es. Por eso digo, en cuanto a atención y orientación, está esa oficina de información que lleva esta empresa. En cuanto al trabajo en línea, tenemos que considerar con calma. No decimos que esté mal, se puede valorar, estudiar, pero a veces el trabajo en línea lo que sirve es para que el trabajo de algunos se beneficie a otros. Como dicen por aquí, unos más que otros. Por tanto, no vamos a apoyar esta moción sin perjuicio de las valoraciones y consideraciones que he hecho, y en cuanto a que en un futuro se pueda estudiar la posibilidad de realizar no algo exactamente ajustado a esto, pero sí en el sentido que parece ser el interés de la moción que usted presenta. Eso es todo. Gracias, señor Torres. Segundo turno, don Emilio. Gracias. Ben, por partes. Nosotros, Germán, sabemos si é un vagón ou un carrito, un quiosco, non sei. Bueno, vamos a ferramenta máis axeitada, que non propoñemos nada en concreto, porque habrá pois que non valore de outro xeito, ou que valore pois a mellor forma. Dona Cati, despójense dunha vez da alforxa que levan en riba. Por votar co BNG non lles pasa nada. Nós votamos con vostedes e non pasa nada. E dicen, no, vamos a, esto lo vemos bien, pero temos outra idea. Claro que teñemos outra idea. Nos temos aquí un punto de información que nos meses estivais, 3 meses, que ahora vou co señor Torres, co que dicía os 3 meses, e non pasa nada. Vanse a ester, bueno, pues, eu non vou, evidentemente, respetar a súa decisión, faltaría máis, non? Con respecto ao que dice o portavoz do Partido Socialista, voume quedar así, ler entre líneas, que se pode, como moitas cousas, outras que vixan aquí este pleno, que vamos a votar en contra, pero ao mellor dentro dun tempo fanse. Bueno, pois, o modus operandi, tamén o respeito. Falaba vostede que o BNG foi que sí, pois sí, pero todo o mundo se equivoca. O Partido Popular no seu día privatizou a auga, e vostedes agora, despois de 10 anos, pois non deixaron de, non recuperaron ningún servicio. Por lo tanto, aquí somos todos iguales nese aspecto. Outra cousa é que os que estamos agora, pois é certo que temos que apandar co que fixeron outros, que fixeron cousas pois mellorables, pero tamén fixeron cousas moi boas. E xa sei que xa lle expliquei antes que somos coñecedores de que está a punto de rematar o contrato coa empresa que gestiona a Oficina de Turismo. Pois non sei se vai repetir, se van sacar o pliego, se van fazer unha prórroga ou como van facer. Nós o que lle fazamos é que a hora de aquí, ao mes de agosto, técnicamente, vai ser complejo, porque hai unha serie de documentación que hai que tramitar e evidentemente non é fácil,
Pero tamén é certo que ainda caixa un contrato da Oficina de Turismo e ese contrato, sin tocar e sin molestalo e sin problema ningún, se pode facer con carácter público dentro do Concello, recibir non, primeiro vamos a pedirlas e despois sabremos se dan esas axudas por parte da Consellería competente e facer un punto de atención, pois estes 3 meses de verán, pois é certo que o día da festa de agosto pois xa vai estar o aparcamento pechado e xa é máis complejo, pero sin en ningún momento pois facer competencias que leva ao contrato, pois podese facer dentro do Concello. E creemos que é importante facelo, e non xa só porque o digo a BNG, nin porque o digan calquera de nosotros, senón que a realidade pois é aquí na rúa. Perdón. Tengo un turno de pecheina. Vale, gracias. Segundo turno, Germán. Sí, con eso de por que viere e entendiere, a min gustaríame que nos aclararan, se pode ser, bueno, non é a miña moción, pero ou non entendín ben, non sei se é que non se poden pedir a Xunta de Galicia personal para o tema de turismo porque está externalizado. Ou non sei se se pode pedir personal amén de ter externalizado. Entón, eso sí que, si o tenga ben, si o podía aclarar. Mais nada. Moitas gracias, doña Cati. Bueno, simplemente decirlle ao señor Emilio que nós ya votamos moitas veces a favor. E, de feito, na seguinte vamos a votar a favor. E aquí non vamos en contra, nos abstemos, porque o turismo tamén para nós é moi importante, e xa trouxemos tamén iniciativas que traemos outra folla de ruta. Creemos que o que trae en concreto pode ser difícil de cumplir precisamente, como lle dixo tamén o voceiro do Partido Socialista, porque está externalizado agora a xestión de turismo. Os empregados que existen son privados. Non sei ata que punto se pode levar a cabo agora unha apertura dunha oficina en verano, acollerse a determinadas subvencións que entendo pola súa axuda, que agora non están en vigor, ou levan tempo sin estar en vigor, a verdad. Pero, bueno, parecenos ben que existan estas axudas tamén, igual que existiron atado agora, pero preferimos absternos pola imposibilidade de que se poda levar a cabo esta moción. Nada máis, gracias. Gracias, doña Cati. Señor Turno, segundo turno. Muchas gracias, señor alcalde. Mire, don Emilio, una pequeña aclaración. Dije que esta idea ya fue valorada por este alcalde hace tiempo. Y le dije bien también que de hecho se encargó un boceto en el que se desarrollaba la propuesta, pero hubimos de descartarla por los impedimentos que puso Patrimonio, por lo menos hasta el momento. ¿Qué significa eso? Cuando le digo que lo vamos a probablemente retomar o que se continuará, vamos a continuar abundando en algo que ya hemos iniciado. Por eso, de ahí la razón de no aprobar la moción, porque se está en ello, ¿me entiende? No es posterior su moción. Con respecto a lo que ha dicho el señor Germán, mire, amigo, yo, de verdad, si usted no tiene claro si se puede contratar, no contratar o descontratar y necesita asesoramiento, búsquelo. Pero yo no voy a ser el que le asesore, vengo aquí a otra cosa, ¿no? Que quede bien claro. Y con respecto a lo que dijo doña Cati, pues también, es decir, que nosotros votamos también a favor de lo que nos parece correcto, lo que nos parece incorrecto no, y nada más. En eso estamos todos. Creo que la participación, el debate, la finalidad del debate no es ni la confrontación ni tener la razón, sino llegar a acuerdos y poder sacar adelante proyectos en los que intervengamos todos. Si no, las elecciones nombrarían un presidente y todos los demás sobraríamos. Curas, policías y jueces para casa, todos. Aquí no pinta nadie nada. ¿Me entiendes? Eso es todo, nada más. Muchas gracias. Turno de pecho, don Emilio. Nada, moi brevemente, pois, veces pretamos forte voto a favor, o Partido Popular que non vote en contra, e o equipo que non vote en contra, que non vote en contra. Vale, perfecto. E bueno, simplemente, pois, agardar que sigan valorando isto, que se pode facer, e digo máis, unha cousa tamén importante, que o mellor, e digo isto dixo así encima da mesa, o mellor, na próxima reunión que tiña o Consorcio Turístico, igual hai que plantexar tamén, que o mellor tamén podía poñer o propio Consorcio Turístico un punto de atención en Monforte como capital da Ribeira Sacra, porque daqui tamén é certo que se reparte moito, repártese, vamos a entender as cousas, dende aquí distribúyese,
unha forma palabra máis aceitada. Distribúese moito dos turistas que recibimos por resto dos concellos dese xeo destino que é a Ribeira Sacra e que, repito, e encheseme a boca, o mellor ambicio meu, de dicir que somos a capital da Ribeira Sacra. Muchas gracias, don Emilio. Vou comenzar a ter dous comentarios brevísimos. Vostede non estaba aquí, pero eu escoitei aquí, foi un testigo dun debate duro entre dúas concelleiras, entre a voceira do Grupo Popular, doña Julia Rodríguez Barreira, e dona María José Vega, cando se trasladou a oficina de turismo das Casitas para o Concello Vello. Daquelas o PP opoñíase ao traslado. O BNG, que levaba, lógicamente, a responsabilidade de turismo, pois fixose cambios, fixose traslado. E ao mesmo tempo privatizouse. Nós, en aquel momento, pensábamos tamén igual que o PP, o Partido Socialista, digo, que debía permanecer a oficina de turismo nas casitas da compañía, porque efectivamente estaban ao lado dun estacionamento que acabamos de crear, que non o había, por acabar as obras do Parque dos Condes, era un montón de terra, e que casi me amenazaban a mí que o patrimonio iban a hacer non sei cuantas cosas, porque humildemente, e o repito aquí, ese é responsabilidade de quen lles fala. A pesar, poden recuperar incluso as hemerotecas, e verán o que decían todos sobre eso. E hoxe imagínense vostedes quitar os 300 plazas de coches de aí. Dito eso, como dice aquí o compañero, nós fixemos incluso un boceto dunha oficina de turismo, de algo moi similar que nos gustaba e que estaba en Gijón. O sea, tampouco era unha idea original, era ver que había outro sitio, neste caso en Gijón, e facer algo parecido na compañía. Bueno, pois de momento, efectivamente, non tivemos o beneplácito de patrimonio. Iso non quer decir que mañá, ao mellor, pois, retocando algo, pois igual se poida ver. Pero bueno, que quero dicir tamén con isto que, claro, xa sei que non era vostede, pero o partido que vostede representa foi quen fixo ese cambio. E que agora tamén nos veñen exigindo aos demais o cambio era ao revés, home, pois non parece, en fin, moi alá, non? E logo do que vostede pide aquí, hai alguna cousa que non é posible, porque ao estar externalizado o servicio, non podemos pedir axudas para terceiros, porque non son personal municipal. E, no outro caso, usted imagínese que nos deran, pois, eu que sei, como daba antes para todo o rodonaxe, un par de meses ou 3, que chegaba, por certo, moi xusto. E aí tens que facer unha selección de personal, nunca daba por 3 meses. Porque, claro, os prazos legales son os prazos legales. E hai que facer a selección. Por tanto, quero dicirlle con isto que tampouco isto é moi práctico. Que se recuperen as axudas, pareceme ben. Pareceme ben porque os concellos calquera axuda que lle ben. Pero, quero dicirlle que tamén a practicidade disto non é moi alá. Simplemente a título de comentario, non é para máis. Así que, rematado o debate, sometemos a votación a proposta do BNG sobre o traslado da oficina de turismo. Votos a favor. 3 votos a favor de BNG Experta, votos en contra, 9 votos en contra do PSOE, abstencións, 3 abstencións do Grupo Popular. Pasamos ao punto número 7, que é outra moción do BNG para a eliminación de barreiras e conversión en rúa de plataforma única a rúa Dr. Casares no seu tramo de acceso ao centro da cidade, ao centro de saúde, perdón. Aínda que de xeito inboche, de maneira inboche, don Emilio na comisión falou de hasta o final da rúa, propuxo hasta o final da rúa. Dictamen da comisión, por favor. O ditame é favorable á proposta, con voto a favor do concelleiro do Grupo Municipal do BNG
e 9 abstencións dos concelleiros e concelleiras do Grupo Municipal Socialista, dos concelleiros do Grupo Municipal Popular e do concelleiro do Grupo Municipal Experto Monforte e Grupo Mixto, e que se somete a decisión plenaria. Muchas gracias, señor secretario. Para explicar a iniciativa, ten a palabra o señor Luaces. Sí, moi boas. O dereito a unha accesibilidade universal é un principio básico que debe guiar o deseño e a adecuación dos espazos públicos, garantindo que todas as persoas con independencia das súas capacidades físicas poidan desplazarse en condicións de seguridade, autonomía e dignidade. Neste sentido, o tramo da rúa máis próximo ao centro de saúde presenta actualmente unha configuración con beiras rúas elevadas, estreitas e pouco funcionais, o que dificulta seriamente o tránsito de persoas en cadeira de rodas con mobilidade reducida ou que empuxan carriños de bebé, por exemplo. En moitos casos, a estreiteza das beirarrúas obriga a estes peóns a baixar a calzada para poder continuar o seu camiño, expoñéndose así a situacións de risco pola circulación de vehículos. Nós queremos que as rúas de plataforma única, onde a calzada e a beirarrúas elimínanse para crear un único plano continuo e accesible, ofrecen vantaxes, facilitan o tránsito sen obstáculos de peóns, eliminan os bordos, reducen a velocidade do tráfico rodado, melloran a seguridade viaria e promoven unha contorna máis inclusiva, integradora e amable. Este tipo de solucións urbanas están amplamente avaladas por organismos técnicos e normativas europeas, como un modelo eficaz para contornas sensibles como accesos a centros sanitarios, escolares ou zonas con alta presenza peonil. Por iso, en aras de avanzar cara a un municipio máis accesible, propoñemos a transformación exclusivamente do tramo da rúa que dá acceso ao centro de saúde, continuando ata o final da Viña Rei, porque tamén aí existen beirarrúas complicadas, unha rúa de plataforma única, eliminando as beirarrúas e nivelando a calzada para que os peóns e vehículos compartan un mesmo espazo, priorizando sempre a seguridade do peón mediante o uso de elementos reguladores como sinalización, pavimentos diferenciados e límites de velocidade. Por todo exposto, propoñemos os seguintes acordos. Iniciar os trámites técnicos e administrativos necesarios para a conversión en rúa de plataforma única exclusivamente o tramo que dá vía que dá acceso directo ao centro de saúde e ao da Viña Rei. Adoptar medidas temporais de mellora da accesibilidade mentras se executan as obras. Nada máis, moitas gracias. Gracias, señor Luaces. Don Germán. Sí, nós imos a votar favorablemente porque é certo que cando vostedes chegaron fai 10 anos a alcaldía, a praza de Dr. Goyanes non estaba como está agora, pero as beirarrúas que dan acceso ao centro de saúde e tamén ao da Viña Rei sí que estaban máis ou menos o mesmo, estreitas e altas. Non é culpa súa, por suposto, que estas beirarrúas sean estreitas e altas, pero sí é certo que son os únicos que poden mudar isto. O certo que na rúa, na praza de Dr. Goyanes foi por un caso de estética, porque en este caso, entendemos que non lle gustaba como quedou, tiraron con todo, e agora témola desta outra maneira, que está moi ben, diáfana. Agora pídenlle dende o BNG que faga o mesmo que as beirarrúas, o que pasa que agora é por un tema e por outro tema, son por cuestións funcionais, pois para a circulación de cadeiras de rodas, para as cadeiras das crianzas, para mellorar o tránsito da xente. E, aquí temos a doutora que o pode decir. É certo que hai moitas queixas, eu imagínome que ao mellor a vostedes non lles chegan, ou quero pensar que algunha queixa sí que lle ten chegado de que efectivamente, ou se non fagan unha proba, póñanse nunha cadeira de rodas e intenten chegar ao centro de saúde ou da Viña Rei, porque ca estreitez, ou se non fagano con a simple cadeira dunha crianza. Entón, nós entendemos que sí que sería positivo, porque, entre outras cousas, tamén é certo que calmaría o tráfico. É certo que aí podes ir a 30, pero se faz unha vía de plataforma única, pois habería que ir a 10 ou a 20. Por suposto, cos informes dos técnicos, en este caso, imagino que sería da policía ou da concelleira de tráfico e mobilidade, pero si entendemos que sería positivo para toda a veciñanza. Mesmo, gracias. Moitas gracias. Doña Cati. Moitas gracias. Señor Emilio, vamos a apoiar a iniciativa, para que vexa que votamos co bloque. Nós precisamente trouxemos xa nalgúna ocasión un rogo, precisamente pola accesibilidade,
desa rúa. É complexo, entendo que é complexo, pero sí que trasladáramos aquí o tema das beirarrúas, de que maneira se podería ao mellor suprimir dun lado, ampliar doutro, porque efectivamente hai un problema de accesibilidade nesa rúa de Doutor Casares que dá acceso a dous centros importantes, un de saúde e outro de educación. Por lo tanto, transcurren peóns de certa vulnerabilidade por esa rúa. Moita xente enferma ou persoas maiores ou rapaces, xente pequena. Por lo tanto, incluso que van ao Río Cabo, o Instituto Río Cabo. Por lo tanto, si nos parece unha boa idea o da plataforma única. Por iso vamos a votar esta iniciativa. Ademais, comprobamos, tanto que dice o alcalde, que temos que viaxar e ver outras cidades, nos que tamén viaxamos algo, comprobamos que noutras cidades isto se leva a cabo. Por exemplo, en Burgos ou en Pontevedra, pois hai moitas rúas de plataforma única. O problema que lle vexo é que aquí en Monforte non están acostumados a isto. Non sei eu, cando se faga a primeira, se aquí o equipo de goberno decide facela, como van reaccionar a xente. Que o mellor non respetan nada. Bueno, logo xa me explican que igual errei eu e creía que non había ningunha. Otero Pedrallo. Bueno, sí, a parte do Otero Pedrallo, efectivamente. Bueno, pois xa lle adelanto que pouco se respeta tamén, eso. Por eso que é o problema maior que lle vexo. Pero bueno, sí que creemos que é importante facer algo con esa rúa, porque precisamente ten acceso a persoas con vulnerabilidade. Nada máis, moitas gracias. Muchas gracias, doña Catín. Señor Torres. Bien. ¿Cómo son las cosas? Resulta que esta calle fue reformada, creo recordar, por la empresa Indeza cuando gobernaba Nazario Pin, allá por el año 2000, más o menos. Desde aquella pasaron 3 legislaturas con su partido, el BNG al frente del ayuntamiento, el centro de salud sigue en el mismo lugar, el de Viña Rey también, pero para nada se preocuparon de patronizarla o convertirla en plataforma única. Yo sé que usted no estaba aquí, como le digo a don Emilio, evidentemente. Pero miren, en ocasiones relatamos un poco lo que son la historia de las propuestas, porque a fin de cuentas, antes de abordar el debate, hacer un poco de historia nos lleva a saber un poco dónde vienen las cosas. Los pueblos, igual que las personas y las organizaciones, en gran medida somos lo que somos como resultado de todo lo que hemos sido antes y de lo que hemos hecho antes. Y aquí hay una serie de actuaciones previas que son las que son. Por eso me permito recordarlas. Muy brevemente. Tan involucrados como su partido y como usted en todo lo que tenga que ver en materia de accesibilidad está este alcalde y este equipo de gobierno. Recordar que hemos sido nosotros, este alcalde, el que encargó a Cogami un proyecto para la accesibilidad de todos los espacios municipales. Por citar algo. Vuelvo a reiterarle lo que le dije en la anterior moción, que ahora no toca. Eso sí, no descartamos en un futuro acometer dicha obra, porque lo hemos estado valorando. Es que parece que nos leen el pensamiento. De verdad se lo digo. Lo hemos estado valorando. No quiere decir que lo hagamos ahora porque lo dice usted. Estamos en ello. ¿Me entiende? Estamos en ello. Y cuando lo decimos, suele pasar, ¿eh? No se olvide que aquí cuando el río suena, agua lleva. Ya lo hemos demostrado en otras ocasiones. Cuando decimos que estamos estudiando algo es porque es así. En definitiva, la hoja de ruta la marca este equipo de gobierno, tributario de nuestro programa electoral, nuestro compromiso con quien nos ha dado la confianza. Vuelvo a insistir, como no voy a hablar mucho más sobre este tema, que Monforte va bien, que los datos así lo dicen, tanto económicos como sociales como empresariales. No me canso de decir que volvemos a ser 19.000 vecinos, que pronto seremos 20 y pico, y vamos a tener hasta más concejales, pero todos, a repartir. Quiero decir que, bromas aparte, la integración de las personas con discapacidad, la ayuda a todos los que tienen más limitaciones, incluidos menores, lo que decía usted de las personas que van con cositas, no está fuera de nuestra hoja de ruta, y sobre esa calle estamos, ya le digo, estudiando una actuación que probablemente podrá verse, no en breve, pero se verá. Y como siempre que anuncio algo, creo que lo anuncio porque sé que lo puedo cumplir, porque me lo han dicho y estoy rodeado de gente que cumple con su palabra, pues verá cómo va a ser así. Nada más. Señor Laces. Sí, o primeiro decir que non temos ningún topo dentro do Partido Socialista, porque parece como que... Ou sigue eso, dicen por aquí. Non, despois outra cosina.
cada vez que me fala dos anos 2000, eu mellor estaba no colexio, no instituto, acababa de entrar, e que o que fixeran ou non fixeran no seu momento, pois, outras, unhas veces mal, outras ben, pero vamos, ahora mesmo estamos aquí, levan 10 anos gobernando, e que podían acometer unha obra que realmente creemos que é moi necesaria. Porque estamos falando do acceso a un centro de saúde, no que acoden persoas enfermas, non fai falta ser maior para andar en cadeira de rodas, nenos, creemos que realmente é unha obra que non é tan complexa como dice dona Caterine, creo que dentro das obras que se están facendo actualmente no Concello, pois é viable incluso económicamente, non debe ser moi complexa, e realmente creíamos que poderían votar a favor, porque pensamos que realmente é moi necesaria. Nada máis. Moitas gracias. Gracias, don Germán. Si, nada, eu moi brevemente tamén, como teño aquí o seu programa, no tema de urbanismo non iba nada, non sei se o van a ampliar ou non, pero a día de hoxe non. Entonces, nada, felicitarnos, porque en breve, pois, farán esa obra. Ou en breve, ou dentro de 2 anos, ou dentro de 4. Doña Cati. Brevemente, para aclarar, señor Luaces, cando falei de complexidade referíame precisamente a ese rogo, creo que fora un rogo, unha moción que trouxemos nós, agora non recordo claramente. Pero si, non, foi moción porque recordo que o voceiro do BNG xa falara de Emilio, xa falara da plataforma única nesa rúa, cando nos propuxemos cambiar unha beira rúa, mellor suprimila e ampliar outra beira rúa. Eu falaba da complexidade de facer eso, pero mellor a plataforma única que hai que recoñecelo. Recordo que o señor Emilio xa falara naquela ocasión de que o mellor era que eso fora a plataforma única. Eso sí pode ser máis sinxelo. Nada máis, gracias. Gracias. Señor Torres. Mira, é complicado. Moi ben. Turno de peche, señor Luaces. Renuncia. Moi ben. Bueno, non entendan mal, votar a favor, para min, implica un compromiso. E non nos podemos comprometer ahora mesmo a facer eso. Eso non quere decir que, evidentemente, como dixo o voceiro, eso non teñamos pensado, non teñamos falado, non se poida facer de cara ao futuro. Pero votar a favor hoxe para facelo este ano, ou incluso o ano que ven, non. Por qué? Porque non está previsto deste momento. Eso non quere decir que no futuro non se poida facer. E que vostede non estuvera aquí ou que estuvera no colexo ou na guardería, pois non sei, pero eu xa iraba aquí uns cuantos anos e vivín cousas, e a mí se me ten dito cousas, de quen gobernaba. Así que, don Germán, usted un poquinho que leva usted molestando todo o tempo, sobre todo cando fala don Iván. Así que usted escoite que non ten que estar cuchicheando nada co do lado, nada, porque a máis non é do seu grupo. E, por tanto, que entre os do grupo se fagan consultas é o lóxico, pero vostede non ten. Por tanto, falaban alto, sonrían alto, estaba interrompindo o voceiro. Así que fago o favor, escoite cando estén falando os demais para que vostede tamén sea escoitado polos demais. Vale? Sometemos a votación a proposta do BNG. Votos a favor. 6 votos a favor. Votos en contra. 9 votos en contra. Queda rexeitada esta proposta. Pasamos ao punto número 8, que é unha moción do Grupo Municipal Experto en Forte Grupo Mixto sobre peatonalización da ponte medieval. Ditame da comisión, por favor. O ditame é favorable á proposta, con voto a favor do concelleiro do Grupo Municipal de Experto en Forte Grupo Mixto e 9 abstencións dos concelleiros do Grupo Municipal Socialista, dos concelleiros do Grupo Municipal Popular e do concelleiro do Grupo Municipal do BNG, que se somete á decisión plenaria. Moitas gracias, señor secretario. Para explicar a iniciativa, ten a palabra don Germán. Sí. Bueno, en primeiro lugar, se me permite, señor alcalde, pedirlle disculpas ao señor Torres porque parece ser que lle molestou. Non lle vou a dicir a cantidade de veces que vostedes están falando, cuchicheando e que se oia absolutamente todo. É que, claro, por suposto, non me diga, bueno, non sei se sale ou non, pero eu creo que podo falar co señor Luaces o que me dé a gana ou co resto dos grupos ou con vostedes. O sea, inda que solo se diga eu. Mire, espera un segundinho que agora uso a palabra. Se vostede quere falar co señor Luaces, sale fora e non hai ningún problema. Pero que non pode usted molestar durante a celebración do pleno. Eso non pode. E vostede non pode evacuar consultas con nadie do seu grupo porque non ten. Entre os demás, sí. Doña Cati pode consultar co compañero que ten ao lado. Pero vostede, ademais, o fai a un tono moi alto,
con unha sonrisa de certo tonillo que non vou decir ahora aquí, e, por tanto, eso non procede. E agora o que procede non é que usted explique eso, o que procede é que explique a súa iniciativa. E se non quere explicar, retiramos a palabra, non pasa ningún problema. Ten a palabra. Perfecto. Bueno, pois nós dirixímonos a Concelleira de Tráfico, en este caso Sanidade, Drogodependencia, Tráfico e Mobilidade, dona Pilar Espinosa Novelle, porque, como xa aclaramos na comisión informativa, o que pedimos é a reorganización do tráfico rodado entre as rúas de San Antonio e Ranverde e a súa contorna e que se paralice de forma inmediata o tráfico rodado pola ponte medieval pasando a ser unha ponte peonil. Porque nós, sin ánimo, por suposto, e sin tonillo, sin ganas de crear ningún tipo de controversia, tamén é certo que sin esperar os permisos para que se faga esa ponte no medio do malecón, que cando gobernaba o señor Prín, que? Pois dígale algo. Digo eu. Non só a min, o tono e o tonillo, pois dígale algo. Se quere, se non, nada. Bueno, o que estaba... Mire, espera un segundinho. De verdade que usted ten un problema serio de personalidade. Pois foi a señora interventora que estaba manipulando o teléfono e sonou. Bueno, pois, en fin, xa está, xa pasou. Vale? Usted di que só que ten que indicar e deixo os demais que xa o que o pleno dirijo eu. Vale? Se teño que dicir algo, xa o direi. Non se preocupe. Continúe. Bueno, estaba lle dicindo, sin tono, nin tonillo, nin nada, estaba lle dicindo que nos queremos dirixir en este caso a Concelleira de Tráfico, porque efectivamente fai 25 ou 30 anos non había ningunha ponte que se queira facer, entonces nós non queremos entrar en ningunha controversia, si é certo que nós non queremos que se faga esa ponte, e antes de que se faga esa ponte, o que sí que nos gustaría que se reorganizara o tráfico para que se paralizara o tránsito de vehículos pola ponte medieval. Entonces, esperamos que non lle den os permisos da Confederación Hidrográfica, que non lle den os de Patrimonio, que non lle den os da Xunta de Galicia e que non se poida facer esa ponte. Pero iso é algo que queremos nós. O que sí que queremos, que é absolutamente compatible, ou nós creemos que é absolutamente compatible, desde Experta Monforte, o que nos gustaría é que dende a Concellería de Tráfico, en este caso, se reorganizara o tráfico rodado para ver se hai a posibilidade certa de que non se transite pola ponte medieval. Entonces, pedimos iso e a maiores pedimos que se fagan as xestións necesarias coas administracións implicadas para cometer o acordo xa aprobado neste pleno do tema da estrada da circunvalación hasta 120, porque teríamos unha rolda sur, unha rolda de circunvalación e unha ponte nova. E nós creemos que con esas tres vías, pois Monforte tería o tema da circulación pois absolutamente controlado. Eu non digo que sexa sinxelo, por suposto, pero dende Experta Monforte sí que creemos que habería a posibilidade de poñer esas pedras de granito que dice o señor alcalde e poñer unhas cadeas, porque o que sí que é certo recoñecerán todos que cando son as festas de San Antonio ou cando é o Festival do Viño ou cando é a feira medieval, pois ese tránsito, non hai tránsito rodado e non hai ningún caos circulatorio por Monforte. Entón, estarán comigo que, efectivamente, serán os técnicos, en este caso a Policía Municipal, quero pensar, o que sexa, e a nós o que nos gustaría é que se tomara en consideración isto. En principio, máis nada. E, se me permite o señor alcalde, non teño ningún tono nin ningún tonillo. Gracias. Gracias. Don Emilio. Si, moi brevemente, porque isto tamén xa ten, dende que eu son concelleiro, xa se ten debatido en numerosas ocasións, non? E a necesidade de protexer un dos elementos patrimoniais que temos en Monforte, como é a ponte, para entendernos a Ponte Vella, non? Esta iniciativa trae dos puntos a votar moi distintos, moi diferentes. Unha é a reorganización dese tráfico rodado, que é dos xeitos de poder eliminar o tráfico sobre a Ponte Vella, e xa non vou entrar a que se fagan ou se deixe de facer a Ponte Nova, esa no Malecón, pero eso está detrás de moitas lunas todavía.
E, polo tanto, mentras eso non se conquira, que a idea deste goberno é facela, non sei o que vai pasar, pero mentras non se faga iso, no caso de que se faga, repito, que non quer dicir que este a favor, pois temos que buscar algún tipo de solución para este elemento importante. Como di o portavoz na propoñente, pois hai outras épocas do ano que está cortada e non pasa nada, e creemos que se debe de facer, e o segundo punto, que é a xestión no tema do ponte da 120 e a Pinguela, bueno, pois isto evidentemente afecta dunha forma directa ao tráfico circunvalante, este tráfico que moitas veces se utiliza o que é o centro do pobo de paso. Vímoslo, por exemplo, o que sufrimos cando se deteriorou a ponte de Piñeira, que se estuvo paralizada mentre se arranxaba o caótico que era ese vía e a cantidad de tráfico que soporta alrededor de Monforte. Creemos que se ponte vai, primeiro xa estaba proxectado de fai moito tempo, despois caducou ou decaiu o proxecto, agora volve a estar en vistas, que se faga canto antes. Isto sí é moito máis probable que se faga esta ponte que a outra, creo eu, baixo a miña humilde opinión, pero mentres hai que buscarlle solucións, e esta é unha das solucións. Evidentemente, o de quitar o tráfico do centro é complejo, é complicado. De feito, na anterior iniciativa teníamos unha moción para o tema da plataforma única, que é unha fórmula empregada en moitos concellos para que convivan o tránsito peonil co tránsito rodado. Isto podíame incluso atrever a que a Rúa das Hortas tamén pode ser obxecto disso. De feito, as aceras xa lle compre unha volta, datan do ano, exactamente do ano 90, de xaneiro do 93. Xa choveu dende aquela e necesita unha voltiña. Pero, bueno, o que é esta iniciativa, pois nos vamos a apoiala, porque creemos que o que é o fin da iniciativa, que é eliminar o tráfico da Pontevella, pois estamos de acordo. Máis nada. Muchas gracias. Doña José Luis, ten a palabra. Moitas gracias. Bueno, nós estamos de acordo en que se conserve a ponte medieval de Monforte, xa que foi construída no século XVI. Bueno, esta é unha ponte, é un monumento que debemos de preservar, conservar, de xeito de facelo. Un dos xeitos de facelo é afastar que pasen os coches por él, así como a súa limpeza e o mantenimento cando sexa necesario. Dende o noso grupo temos dúbidas de que se cortando o tráfico de xeito repentino, como vostedes propón, como propón o señor Germán, non se cause un prexuízo de tráfico aos veciños e tamén aos comercios. Para isto me imagino que ao traer esta proposta falarían ou terían un estudio feito de como circularían os vehículos, así como tamén supoño que falarían cos veciños e cos comercios da zona, que estarían en maioría de acordo en adoptar esta medida, sin que isto lle causara graves danos económicos nin de funcionalidade. Tamén estamos comentar que estamos de acordo a circunvalación desde a antigua Nacional 120 a donde está a Frutas Bonanza, enlazada ca outra 120. Eso sí que levaría moito tráfico na cidade, xa que toda a gran cidade existen moitas circunvalacións. Nos ante a dúbida de que pechar o ponte así de maneira repentina, ainda estando de acordo de que a circunvalación a Nacional 120 sería unha obra interesante para o pobo de Monforte, xa que aliviaría moitísimo tráfico dentro da cidade, nos vamos a abster, porque cortar o tráfico de maneira repentina sin ter outra alternativa non nos parece adecuado. Moitas gracias. Gracias, don José Luis. Señor Torres. Muchas gracias, señor alcalde. Yo creo que con la moción ya lo había leído todo, pero desde que escuché sus argumentos aquí, en este pleno, estoy atónito. Resulta que el argumento base por el que se puede cortar el tráfico, el puente medieval, es porque en otras épocas del año está cerrado cuando hay fiestas y no pasa nada. Oiga, vamos a ver, cuando hay fiestas la gente está de fiesta y a diario requiere una fluidez, una rapidez en el tráfico y la sujeción a todas las obligaciones laborales y personales que nos atenazan y que nos exige una ciudad dinámica y que se mueve. El argumento es tan peregrino, es tan descabellado como aquel que dice que te puedes tirar a la piscina que no te mojas. Ya una vez la vaciaron y entré y no me mojé. Joder, son situaciones completamente distintas, con consecuencias muy diversas. Mire, don Germán,
Este equipo de gobierno y este alcalde también considera imprescindible la peatonalización del puente medieval. De hecho, desde que llegamos al gobierno, tomamos medidas muy importantes por preservar y conservar y cuidar todo nuestro patrimonio, no solo el puente medieval. Parece, por tanto, que por fin hemos coincidido en algo. Mire, en la finalidad. La diferencia entre lo que usted propone y lo que propone este equipo de gobierno es en cómo se hace. Cómo se ejecuta este plan y se protege el puente medieval a la vez que se dota a la ciudad de una alternativa viable que satisfaga las necesidades de fluidez, rapidez y sujeción al horario laboral y social que tiene todo el mundo. ¿Cómo se ejecuta este plan y se protege el puente medieval? Dotando, insisto, a la ciudad de una alternativa viable y duradera para el tráfico rodado, no algo perentorio o de experimento. Y ya sabe cuáles son las alternativas que nosotros planteamos y cuáles son nuestros planes de futuro cercano. Como además esto ya vino más veces, ya se los expliqué, no voy a insistir ahora. Nosotros lo tenemos muy claro y vamos a recuperar un puente de hierro que va a servir para preservar parte de la historia de Monforte, que a la vez nos permitirá proporcionar a la ciudad una infraestructura alternativa que propicie las comunicaciones y el tráfico rodado. Y un montón de bondades más que ya le he explicado, no sé si 2 o 3 veces, que reincidió en la pertinaz pataleta de traer la misma moción para que le digamos que no. Del tráfico del centro de la ciudad se reducirá considerablemente, garantizando que no haya colapsos, aliviando el peso que soporta por ahora para conseguir que la ciudad sea más confortable, conservar nuestro patrimonio y al mismo tiempo que preserve utilidad. La utilidad para la que se crearon los asentamientos de población. No son solo para pasear. Una vez que el nuevo puente de hierro esté hecho, entonces sí será el momento de peatonalización del puente romano, pero ni antes ni de otra manera. Ya lo hemos dicho por activa y por pasiva, nuestros planes son los que son. Además, han sido presentados clara y abiertamente a los monfortinos en nuestro programa electoral. Ellos nos han avalado con su apoyo y este alcalde lo que promete lo cumple. No solo electoralmente, sino a todos los niveles. Así que, por favor, no se canse más, no nos canse a todos. Un consejo. No soy partidario de darlos, pero en este caso, como insiste contra lo mismo, me permito la libertad. Espero que no le parezca más. No siga insistiendo, nosotros tenemos claro lo que queremos hacer y si tenemos la confianza de los monfortinos y monfortinas, pues te aseguro que lo llevaremos a cabo. Es que esto ya, yo creo que ya su predecesora, no me acuerdo cómo se llamaba la señora que le antecedía a usted como portavoz, no recuerdo su nombre, Maribel. Doña Maribel, sí señor, Doña Maribel, no me salía el nombre. Yo creo que cuando ya lo presentó esto por primera vez y yo recuerdo recordar que tanto el PP como el BNG no lo aprobaron porque hablaban de los problemas de tráfico y de ordenación que podía suponer. Mire, nuestro proyecto es el que fue nuestro compromiso electoral, insisto, el cual no ha cambiado ni un ápice, ni va a cambiar. Y desde luego no lo vamos a hacer a capricho suyo. Y digo capricho porque entiendo, no solo por la forma de insistir en esto, sino por las consecuencias que derivaría lo que usted plantea, supondría un error muy grave. Y no me queda nada más que decir simplemente que, bueno, que si sigue trayéndolo cada vez le haré un poquito menos de lo que se leyó la primera vez y doy el debate por concluido, salvo que tenga que decir algo más, si insiste por esa vía, nada más. Muchas gracias. Don Germán, segundo turno. Sí, moi brevemente, nada, dar as gracias ao BNG. Non entendo moi ben dende o PP pois, que falen de que teña que ser dunha forma repentina. Aquí nadie estaba falando que sexa mañán, porque se lera unha moción, pois non é que sexa nin para mañán, sino que se poña enriba da mesa esa posibilidade. Bueno, pois o PSOE nada máis. Solo me vou a permitir eu tamén darlle un consello. Vou a traer, dende Esperta Monforte, vamos a traer a moción tantas veces como estimemos oportuno, e se en todo caso, cando a volvamos a traer, que vai volver, o que pode facer é non vir vostede. Ou, claro, fago que queira. Igual que vostede me dá a min consellos, pois consellos teño que para min. Gracias. Don Emilio renuncio o turno. Doña Cati. No, don José Luis. Renuncio o turno, señor Torres. Una pequeña aclaración. Mire una cosa. Dice usted que lo mejor que puedo hacer es no venir porque la va a traer. Es que es lo que faltaba, que me diga usted cuando tengo que explicar aquí o no venir. ¿Usted se da cuenta que por traer esto aquí más veces no refleja más relevancia o interés?
Usted trae aquí las cosas para que se aprueben o para marear. Mire, don Germán, si usted trae esto aquí tantas veces es simplemente porque en un mes no fue capaz de discurrir otra cosa. Esa es la lectura que también se puede hacer. Así que el consejo, guárdeselo, tráigalo las veces que le dé la gana. Yo no dije que no la trajera, dije que no nos canse. Denos un argumento nuevo, algo que nos permita tomar en consideración no volver a escucharlo. Mire, señor, este es el tiempo de los ciudadanos y esto es un servicio público de cierto modo. Ahora, si usted no es capaz de discurrir otra cosa y quiere continuar todo esto, fantástico. Yo vendré cuando me parezca a mí oportuno, no porque usted traiga esto. Y desde luego, insisto, reiterar esto así de esta manera, traer cosas que ya fueron sometidas a debate, ¿qué finalidad tiene? Mírese la ley, cuál es la razón por la que se trae aquí las propuestas. Y desde luego, está repitiendo lo mismo, pues el que no tiene otra cosa que decir, el que dice siempre lo mismo porque no tiene otra cosa que decir. Yo siento que en un mes de arduo trabajo, de esa organización que le manda cosas, que se ve tal, no fueran capaces de su labor de propuesta y control discurrir nada más que lo mismo que ya presentaron. Muchas gracias por el consejo, eso sí. Gracias. Turno de peche, don Germán. Renuncio turno. Bueno, pues brevemente, por aclarar, porque aquí se dicen cosas que non son verdad. Durante o Festival do Viño non se pecha a ponte medieval, o tráfico. Pechas un malecón, pero a ponte medieval sigue pasando por Doutor Casares e para a calle Huertas. Tanto, non se pecha, non se pecha. Usted dixo que se pechaba, non se pecha. Escoítese, home. Don Germán. Don Germán, chamo a orden por primeira vez. Escoítese, verá o que usted dixo. Se non sabe o que dixo é outra cousa. Lle estou dicindo que non ten uso da palabra. Chamo a orden por segunda vez. Tome nota, señor secretario. Dixo vostede que se pechaba durante o Festival do Viño e outras cousas. Ni siquiera durante o San Antonio se pecha totalmente, senón que se pecha por partes, a hora da festa. Pero non pola mañá, por exemplo, que sigue pasando. Por tanto, as cousas hai que decilas como son. Segundo lugar, dudas sobre a ponte de ferro? Non alberguen ninguna. Desbótenas todas. Non hai dúbidas, simplemente para aclaralo. Non hai dúbidas. Porque os permisos que faltan non creo que tarde moito en vir ningún deles. Xa eu digo, non creo que tarde moito en vir ningún deles. Por tanto, desboten esas dúdas. E eu digo unha cousa, vais a facer antes a ponte de ferro que recupera a nosa historia, porque a veces parece que falamos da historia de Monforte, oiga, esta de Monforte recuperar unha ponte que caía nos anos 50. Ou que pontes tiña Monforte aparte da medieval nos anos 50? Bueno, pois se daquela valía, ao mellor tamén se subiu que valdrá. Impacto mismo que xa hai. Ou é que agora non impacta nada a ponte de madeira? Claro, en fin. E logo, oye, como nos vamos a quedar se somos responsables con unha ponte sola en toda a ciudad? Porque a da María Emilia Casas, esa ponte é unha ponte de circunvalación. Igual que mañá será a ponte de circunvalación pois, na zona da Pinguela, despois das Escola Obradoiro, cando se faga a continuación da ronda urbana. Pero non serán pontes urbanas. Igual que faría falta incluso outra que a diseñou o anterior alcalde entre a Ceñanova e Covas, e non se fixo, pero está diseñada. Bueno, pois vendría ben tamén esa ponte aí. Claro que vendría ben. Oye, hai cidades tan importantes como París que teñen pontes cada 300 metros. Bueno, por Monforte algún día chegará a ser. E ademais, servirá esta ponte para sacar moitas fotos. Moitas fotos. Xa lle dixen un día aquí nun pleno, non sei se acordará, que será algo equivalente a Torre Eiffel para sacar fotos. Acórdese, xa verá, xa me dirá algún día. E, mire, non podemos, non sei se dicía don Emilio, pero igual, pero entender, non me acordo, non podo afirmalo. O de facer antes a ponte da Pinguela. Home, non é posible. Ahora vai ser posible porque, por fin, hai un convenio con compromiso económico que xa está dando pasos, que son lentos esos pasos,
pero que finalmente dará solución a esa circunvalación. E ahora mismo estánse, que eu sepa recordar, en declaración de impacto ambiental. Hai que redactar unha declaración de impacto ambiental, sabe por qué? Porque estamos nunha zona de Red Natura, onde pasa o ponte Red Natura, abaixo de Covas, Red Natura, estamos nunha zona LIC, lugar de interés comunitario, estamos nunha zona CEPA, zona de protección de aves, estamos nunha zona complicada desde o punto de vista de protección ambiental. Hai varias figuras de protección ambiental que lle afectan. Por tanto, iso leva moito tempo obter esa declaración de impacto ambiental. Pero é que despois hai que fazer o proxecto de expropiacións. Despois hai que fazer o proxecto constructivo, licitar, adjudicar e finalmente facer as obras. Eu creo que cando este isto acabado, xa temos que dar un mal de pintura á Ponte de Ferro. Así que ustedes tranquilos que irá antes a Ponte de Ferro que a outra. E a Ponte de Ferro, contrariamente ao que se dixo, vai retirar moito tráfico do centro da cidade. Moito tráfico. Porque agora o único que fai a Ponte Vella é metelo. Só non veñen coches hacia o centro. Non sabe, entran. Mentras que na Ponte Nova van a entrar algúns, pero van a salir outros que xa non teñen que ir. Os que vayan hacia a zona do hospital non teñen que vir a Ponte Nova. Xa van a cruzar por aí pola calle Corredoira. Xa non veñen. Por lo tanto, vai retirar tráfico do centro. Non o vai meter, vai no retirar. E ese é conveniente que sepan todos os veciños, porque mira se están dito mentiras deste tema. Non, que vai meter máis tráfico no centro. Non, non. Máis do que hai, non, porque a Ponte Vella, a Ponte Medieval, sí que mete tráfico hacia Huertas. E a Ponte Nova vai a ter as dúas direccións. Por lo tanto, non só vai meter, senón que vai quitar. Xente que veña polo Malecón e que poda cruzar hacia a Corredoira non ten que ir a Ponte Nova xa para cruzar. Para ir ao hospital, por exemplo. Por tanto, hai que ser serios e informar ben os ciudadanos. Así que eu creo que soban argumentos para decir que non poder apoiar esta iniciativa mentre non teñamos unha alternativa. Cando teñamos unha alternativa, que non se preocupen que actuaremos con rapidez para colocar eses mojóns de granito e unha cadea para que pasen as persoas, pero non pasen os vehículos e proteger o noso monumento. Bueno, vamos a meter a votación a iniciativa de Experta Monforte. Votos a favor. 3 votos a favor. Votos en contra. 9 votos en contra. Abstencións. 3 abstencións. Queda, por tanto, rexeitada esta iniciativa. Punto número 9. Dación de conta de resolución da alcaldía de datas entre o 23 de abril e o 20 de maio. Punto número 10. Dación de conta de información específica das resolucións da alcaldía que levan reparo de intervención de 23 do 4 ao 12 do 5. Punto 11. Dación de conta do período medio de pago e morosidade do primeiro trimestre de 2025. Punto número 12. Dación de conta de execución trimestral do primeiro trimestre de 2025. E pasamos ao apartado C de rogos e preguntas. Hai presentado por escrito en tempo e forma 2 rogos do Grupo Popular e 2 preguntas do Grupo Popular. Así que, doña Cate, formule. Moitas gracias. O rogo número 1 é relativo ás atas da Xunta de Goberno. Temos coñecemento que na Deputación de Lugo se actúa con plena rigorosidade en canto ao acceso dos distintos grupos políticos, neste caso, pois a oposición, porque gobernan en coalición, o Partido Popular, as actas da Xunta de Goberno, trasladándoles incluso un índice de xeito previo e facilitando o acceso, aunque sexa de maneira tamén inicial, ao día seguinte. Tamén sabemos que no Concello de Lugo se facilita o acceso ás actas da Xunta de Goberno local de forma moito máis inmediata que neste Concello, que temos que pedilas e recibilas ata cun mes de atraso e ata 3 ou 4 xuntas. Por todo exposto, rogamos proceda, como por exemplo se realiza na Deputación de Lugo, que é a administración que preside, e habilite os mecanismos precisos para acceder ás actas da Xunta de Goberno en tempo e forma, aunque sexa, pois, unha vez firmado a anterior, que a poidan subir a sede electrónica e podamos acceder. O rogo número 2, levamos días moi críticos con roturas de tubaxes, sendo unhas das zonas máis afectadas as da Reboredo, o escultor Francisco Moure e o polígono. Cada pouco tempo, e ante a presión popular, o alcalde realiza anuncios públicos de investimentos e arranxos nas redes, pero o certo é que os anos pasan e a situación segue igual.
Polo visto, nos últimos días, pois moito peor. Rogamos proceda a levar a cabo execucións de obras que palían as constantes roturas das tubaxes da rede, polo menos nas zonas máis afectadas antes do fin do presente mandato. As preguntas, a pregunta 1 é relacionada que no último pleno que lle preguntábamos se tiña previsto pedir tamén colaboración con a Confederación Hidrográfica do Miño-Sil para asinar o mesmo convenio para o ranxo da estrada do marxe esquerda do canal, que asinou coa estrada da marxe dereita, a súa contestación deixou-nos sorprendidos confundidos, porque dixo que son os regantes que teñen que pagar os arranxos. Referíase que estes arranxos os van a arranxar tamén os da estrada do marxe dereito do canal ou vai facer unha discriminación, facendo gratis o arranxo para os veciños da marxe dereita, pero non a marxe esquerda. E a pregunta 2 relacionada coa acta da Xunta de Goberno do 14 de abril, onde desglosan os gastos previstos para a vindeira Feira do Viño. Sorprendernos o seguinte concepto importe, fixemos un copia-pega, non vamos agora a lelo completamente, 100.000 euros de funcionamento e instalación de stands. Existe, de feito, unha factura do mesmo importe e concepto do ano pasado. Nos parece un gasto excesivo cando recoñecen que os stands xa se teñen e nos preocupa que, ademais, non encontramos a licitación desa acción na plataforma de contratos. Por iso lle preguntamos, vai licitar esa acción necesaria para o Festival do Viño por ese importe tal e como corresponde segundo a legislación administrativa vixente? Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias, doña Cati. En relación co tema das actas, informareime a ver que problema hai, pero as actas remítense o día seguinte de aprobalas. Non se pode remitir antes de aprobalas. Por tanto, non o día seguinte da Xunta de Goberno, non. Porque hai que aprobar despois esa acta e, bueno, pois miraremos a ver se hai unha disfunción en canto ao envío das actas. Pero non temos ningún inconveniente, lógicamente, que o día seguinte de aprobala, que figura na acta seguinte, hombre, pois facilitalas como teñen dereito, evidentemente. Por tanto, miraremos que eso se poida ir cumplindo. Salvo alguna, non sei, igual que a persona que as manda está de vacacións ou en fin, ou está de días, e ao mellor tarda uns días máis en mandala, pero o normal é que se mande. En relación con o Reboredo, doña Cati, eu creo que, a ver, lógicamente, vostede ten todo o dereito do mundo de utilizar políticamente o que considere, pero iso está solucionado, non porque viñera outro solucionado, Eu, se quere, miramos cantos kilómetros de rede se fixou neste mandato deste alcalde e non dos outros alcaldes. Podemos mirar, porque iso está aí, nos archivos. Podemos mirar. E eu digolle que esa rúa, que efectivamente causou en 5 meses 6 avarías, pois hai motivo suficiente para, en reiteración, nun período curto e nun espacio acotado, para exigir á empresa que se cumplan algunha estipulación que hai no contrato. Iso foi o que fixemos, e iso é o que se vai facer en cuestión de días empezar as obras, porque, claro, tampouco non é dar a orden hoxe empezar mañá, hai que pedir o material. E, lógicamente, me imagino, polo que teño entendido, contratar a obra. Porque eles tampouco teñen personal para poñerse a traballar mañá en fazer a obra, teñen que contratala. Así que eu calculo que de días, 12 días, ou máximo 15 días estarán obras esa calle. E no plazo que demos 2 meses terá que ter rematado a nova tubaxe para que esos veciños, eu son o primeiro a lamentar todos os inconvenientes que lle produce a esos ou a calquer outro veciño cando se produce unha avaría, que, por certo, avarías producense en todas as cidades do mundo. En todas. Outra cousa é que a veces, cando hai moita frecuencia nun sitio, pois, hombre, fastidia, claro. Claro que fastidia máis. E en relación con, fala vostede do polígono de Robredo, mire, xa o verá, pero non nos estivemos quietos, E máis, incluso hai alternativas xa pensadas para unha nova tubaxe, porque ao lado por onde está esa non pode ir outra, porque rompería. En canto vibraran facer un regato para fazer outra, eso rompería. Por tanto, hai xa pensado como un trazado alternativo para dar servicio ao polígono industrial con garantías de futuro. Fíjese que estou trasladando información que non sequera usted a preguntou. Dice vostede que anuncia obras e pasan os anos. Hombre, mire, vamos a ver, doña Cati.
anos pasaron hasta ahora que non se fixa tubería nova metálica desde o Cornado ata San Vicente. Tan é así que o Monte do Cornado ni siquiera era municipal o zona onde están os depósitos. Agora é o, por exemplo. E dice vostede que pasan anos. Oiga, o Consello de Ministros que acordou financiar con 10 millóns de euros a supresión de 57 kilómetros de tubaxes nas calles de Monforte foi en decembro. É dicir, non hai nin 6 meses. Como fala vostede de anos? E isto, xa lle digo, leva anos. Porque estas cousas non son automáticas. Mire vostede, calquera obra que faga a Xunta ou calquera outra administración, leva o seu tempo. Por qué? Porque unha cousa é un acordo que se chega despois de anos tamén de negociación a poñerlo en marcha por outra parte da administración que é un organismo autónomo, como é a COES, que fai este tipo de obras para o Estado. E logo, pois, hai que ver como se devolve unha parte dese diñeiro, porque xa o dixen, hai unha parte que son, por legislación europea, obligación de devolver unha parte desa financiación. O que chaman eles retorno. É unha inversión con retorno. Por tanto, eso hai que verlo moi ben. E logo, eso non se fai así sin máis. Hai que fazer primeiro proxectos de cada actuación, de cada calle. E logo hai que licitar, facer as obras. É dicir, todo eso leva tempo. E iso é o que temos que dicir a verdade á xente. Non podemos engañala, non é automático. E logo, fala vostede do tema do Festival do Viño. Mira, eu non dudo que todo o que se fai no Festival do Viño ou na festa patronal ou en calquer evento está conforme á normativa. Non me cabe outra cousa. Por tanto, non teña vostede ninguna duda que os nosos traballadores municipales o fan conforme á normativa que vostede cita. Bueno, tamén temos preguntas de Experta Monforte, preguntas e rogos. Así que, don Germán. Pregamos ao señor alcalde teña ben volver a avisar personalmente o propietario da casa da esquina da Rúa do Conde do perigoso deterioro do tellado da casa. Pregámoslle teñan a ben insistir as empresas propietarios dos paus de teléfono que temos no medio das rúas que os retiren e darlle un ultimato como fixeron a semana pasada con Aqualia. E as preguntas son cantos kilómetros totais fai o noso bus urbano semanalmente. A segunda sería puxose o Concello en contacto cas empresas propietarias dos paus telefónicas que temos no medio das rúas para retiralas. Moitas gracias. Moitas gracias, don Germán. En relación, bueno, os rogos nada, usted formula rogos, pero non ten comentario. En relación con os kilómetros de bus, vounos a pedir, hoxe non teño dato, vounos a pedir a facilitar ellos, non teño... Sí, pero digo que eu non teño dato, se ayudarei. Non o teño aquí, non teño aquí o dato, non lle conto kilómetros de mentira, ni de verdade, se ayudarei o dato correcto. E... Don Germán, a ver, está usted no uso da palabra, pero usted cando aprende a estar calado? Que non sei quen lle deu a palabra a vostede. Estou lle dicindo que lle vou a dar o dato que non teño aquí e lle darei o dato correcto. Non se preocupe, a vostede e a todos. Darei pronto, non se preocupe. E en relación con, se nos poñemos en contacto cos propietarios das postes telefónicos, dicirlle que sí. E o BNG presentou tamén, ainda que foi agora, pero formou rogos e preguntas. Dentro da legislación me ampárame a facelo invoice no pleno. E trago, é breve, moi breve. Un rogo é que convoque unha xunta de voceiros para valorar e afrontar a situación na que se topa o servizo de auga potable. E isto, digo yo, para que non ten por que ser, non é cuestión unha cousa do goberno só, esta cousa de todos. A Aqualia, vamos poñer serios, a Aqualia quedalle un ano de contrato, xustamente. Hai moitas cousas que valorar e, sobre todo, como afrontar o próximo esterrenxo que vostede dá junto a Fadis Comor, que está tan seguro de que o van fazer dentro de 15 días. Vostede está seguro deso, o gallar sea así,
Oga ya. Van a empezar. Bueno, lo vamos a ver. E o segundo rogo é instar a todas as administracións que manteñan as rúas interurbanas libres de maleza. Refírome a Xunta de Galicia, na Diputación algunha tamén ten, escultor Francisco Moure, circunvalación, porque sabemos que andan limpando nas carreteras, teñen un mapa de actuación, pero as vías interurbanas que utilizamos todos os días, hai que facer un convenio co Concello destas administracións ou que estas administracións se poñan as pilas e as teñan nun estado óptimo e non teñamos que lamentar ningún atropelo. E a pregunta, que xa sei que viñeron aquí algún veciño foi facer reclamación ao respecto, tamén sabemos o que se contestou, podo estar non ou si de acordo coa contestación, e isto fala da zona da Recacha, unha das 3 zonas históricas vitivinícolas do noso concello, xunto ca de Casares, o tramo que temos no Sil, pois a zona da Recacha, unha zona, repito, histórica, que hai moitos veciños que están recuperando viñedos e que queren arranxar algunha parte do camiño que conflúe tamén o canal, a carretera, ainda que ese camiño é anterior a estas cousas todas, do canal e a carretera. E a pregunta simple, non ten por contestarla hoxe porque non entrou en tempo e forma, se teñen pensado, bueno, son 2 preguntas, como teño ese marxen, se teñen pensado arranxar o camiño da Recacha ou, no seu defecto, teñen pensado reclamarlle a quen lle corresponda dito arranxo. Máis nada, moitas grazas. Pois moitas gracias, don Emilio. Antes me olvidou contestarlle a doña Cate unha cousa e quero decirlo, porque eu creo que entendeu moi mal o outro día. O Concello fixo un convenio coa Confederación Hidrográfica Miño-Sil a coste cero para o Concello por 2 millóns de euros aproximadamente que vai a financiar íntegramente a Confederación para arranxar o vial desde Rivas Altas hasta a estrada de Chantada. E, evidentemente, esa estrada ten un interés claro para o Concello. Por qué? Porque o acceso vai ter a Playa Fluvial. E, por tanto, nesa entrada vai haber unha entrada de 12 metros aproximadamente de ancha, para ter 2 carriles e un carril central de giro, máis os arcenes. E iso ten un interés claro para o Concello, a coste cero. Non vamos a conveniar outros pistas do canal que son titularidade da Confederación e dos regantes. E que escoíteme ben, quero explicar eu para que me entenda, porque isto xa saliu aquí moitas veces e ten algún concelleiro que o sabe ben. Calquera investimento, iso por normativa, non por codigueo, calquer investimento que faga a Confederación nas infraestructuras do regatío repercútese aos regantes. Por lo tanto, eu non vou afirmar nada que a Confederación que repercuta nos regantes, porque esta pista carretera de Rivas Altas a carretera de Chantada non lle vai a repercutir nada aos regantes. Non lle vai a repercutir nada. Por lo tanto, eu non me vou facer cargo de todas as pistas da Confederación. Non, porque además hai 5 concellos afectados. Dígalle aos concellos de goberno vostede. Hai 5 concellos afectados que as pistas do canal. Bóveda, Pobre de Brollón, Monforte, Sober e Pantón. 5 concellos. Así que falen vostedes con os outros concellos para que se fagan cargo tamén das súas pistas logo. Firmen con menos que a Confederación. A ver, vamos a ser serios. Unha cousa é a coste cero que non se repercute aos regantes e que beneficiou o Concello, e outra cousa é outras pistas que para nada beneficiou o Concello e que son titularidade. Non, mire, doña Cati, non diga usted cousas que eu non estou dicindo. Non beneficiou o Concello urbanísticamente, non o benefician. En que? Será un beneficio para os regantes porque pasan a mellorar as parcelas. Eso evidentemente. Pero claro que vamos a facer convenios para todos os canales. Porque para un sí e para outros non. Non, debe ser para todos. E tamén os outros concellos. Así que nós fixemos ese convenio porque unha evidencia clara de un beneficio municipal a coste cero para o Concello e que non repercute en nada aos regantes, nin un solo euro. Así que
Fíxense ustedes se é beneficioso para todos. É máis, os regantes non van a ter que bachear esa carretera. Non van a ter que bachear. Por tanto, quitámosles un peso de encima. Quitámosles un peso de encima, para que lle quede ben claro. E o que lle expliquei o mellor que puiden. E está grabado. Don Emilio, vou intentar responderlle para que vexa vostede que, ainda que non lle votemos algunhas iniciativas, outras sí, tamén votamos a favor. Fala vostede dos robos, convocar unha xunta de portavoces, e francamente, eu creo que non aportan nada. Que vamos a arreglar agora, sí, que me vai dicir de arreglar agora a auga, o que xa está feito en ali, ou o que xa fixemos na Tesorería General, ou que xa temos acordado co Consello de Ministros. A ver, francamente, don Emilio, se queren temos unha reunión, pero, en fin, instar a todas as administracións a que manteñan as estruturas urbanas libres de maleza? Pois sí, claro, a todas. Por que non? Xunta, Estado, Diputación. Desde logo a Diputación pode dicir que empecen o día 2 a desbrozar. O día 2 en toda a provincia, por lotes de concellos, empezan o día 2 a desbrozar. O resto non o sei. O Estado, a Xunta, non o sei. E no Concello de Monforte tamén se empezan o día 2. O lunes tamén se empezan. Inda que na perimetría de Monforte xa se empezou. Xa anda por aí o tractor. E en relación coa pregunta, a ver, o Camiño da Recacha sabe vostede perfectamente que forma parte da pista do canal. Por tanto, é da Confederación Hidrográfica. Así que nós non vamos a facer esos camiños que son da Confederación, xa lle digo. Entón, poden o traer 20 veces. As veces que usted queira, repetilos todos os plenos. E eu direi o mismo, non é unha estrada nosa. É como se vai pedir á Xunta, tamén lle dirá, oye, que arregla a Confederación. Entón, por tanto, iso ten claramente un dueño. Ten un dueño. Por tanto, sí, é máis. Nós incluso, para ir a Recacha, o Concello xa fixo un camiño novo, despois da pista do canal, incluso cruzamos o canal, con permiso da Confederación, nunha curva, pero o que é o camiño do canal, evidentemente non é noso. E non o vamos a fazer. Bueno, non habendo máis asuntos que tratar, levantamos a sesión. Moitas gracias.